Ben, bo día a todas e a todos. Iniciamos logo a convocatoria do pleno ordinario do 28 de marzo do 2025, sendo as 10:02 da mañá. Vamos ao primeiro punto do orden do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se algún membro da corporación quere facer algunha aclaración ao respecto da acta. Ben, procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Apróbase co voto a favor do PSOE, do PSDG, PSOE e do Bloque Nacionalista Galego e abstención do Partido Popular. O segundo expediente é o expediente 390/2025 de aprobación da solicitude de desafectación do uso dunha parte do patio do CEIP de Silleda para a súa incorporación á Escola Infantil Galiña Azul. Ten a palabra a concelleira do PSDG, Ángela Troitiño, para explicar a proposta. Bos días. Este punto é para a desafectación da parte do patio do CEIP de Silleda, en concreto 132 metros cuadrados, co fin de incorporalo á Escola Infantil Galiña Azul. Unha petición feita polo Consello Escolar da Galiña Azul co fin de ampliar ese espazo e mellorar as necesidades dos nenos e nenas da escola, xa que o patio que teñen na zona interior se lles queda un pouco pequena. Para esta desafectación nos piden indicar a superficie solicitada, o plano acotado onde se recolle a situación resultante da desafectación, o acordo do Pleno e o compromiso do Concello de que efectuará o cerramento da parcela resultante que se fará con cargo ao orzamento de obras. Unha vez teñamos este acordo do Pleno, se enviará a documentación ao Consorcio Galego para proceder ao cierre da parcela e pavimentación correspondente con total seguridade e cumplindo as normas de seguridade aplicables ás escolas infantiles para garantir un entorno adecuado e seguro para os rapaces e rapazas da escola. Por último, decir que esta mellora se suma a obras xa executadas na escola infantil, como son a reforma dos baños, o pavimento do patio interior, o pintado de aulas, os arranxos de carpintería, a revisión do tellado por goteiras e humidades, o mantemento de limpieza todo o ano ou arranxos no módulo de xogo. Intervén o Partido Popular. Sí, bueno, non en relación con a desafectación que se prevé, realmente pois algo que estaba xa, unha petición que era varios anos encima da mesa por parte da xente da Galiña Azul, que contaba pois co consenso tamén do CEIP e da Consellería, porque se trasladara xa no seu momento e, polo tanto, dado que é unha obra pois que conta con todos os consensos, entendemos que é procedente facer esa afectación e que se poda aproveitar ese espazo realmente pola Galiña Azul como un espazo novo para os rapaces que era moi necesario, xa que o patio interior se quedaba bastante curto. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, se quere incorporar algunha cuestión máis ao debate a concelleira? Solo facer unha pequena anotación e decir que esta petición se fixo nun Consello Escolar na Galiña Azul no ano 2024. Nese mesmo ano, 2 de outubro, se fixo a petición á Consellería. Como non tiñamos contestación, se volveu a contactar con eles o 11 de novembro e se volveu a contactar con eles o 24 de febreiro deste ano. Finalmente, neste mesmo mes de marzo, tuvemos a resposta para poder proceder a facer isto. É dicir, non é algo que leve tempo encima da mesa e a tardanza ben dada pola falta de contestación da Consellería de Educación, por eso o retraso. Alguna aclaración máis? Sí, bueno, eu creo recordar no ano 2021 xa se fixera incluso desde a propia Galiña Azul ao conselleiro nunha visita informal que coincidira, xa se trasladara esta necesidade, unha necesidade que polo menos os pais que tuvemos os rapaces ali neses anos sabíamos que era unha reivindicación da Galiña Azul e que se contaba con consenso do CEIP, que se trasladara tamén ao CEIP. Por lo tanto, o que decimos é algo que realmente leva tempo encima da mesa e entendemos que é algo necesario, nada máis. Bueno, pois xa para pechar o debate, a verdade é que celebro que vostede recoñeza públicamente que a inacción da Xunta de Galicia teña generado que dende o 21 hasta o 25 levemos esperando por esta resolución que ven agora despois de bastantes meses de insistencia. Vamos a votar a proposta que se trae a pleno. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de toda a corporación. Vamos á parte da actividade de control.
temos que dar conta das resolucións de alcaldías dende a 77 do 25 a 276 do 25, que se queren facemos agora, ou se non facemos como sempre, na dación de contas de rogos e preguntas, esa dación de contas en rogos e preguntas. Seguinte punto, que é a dación de conta do informe en resumo dos acordos contrarios a reparo e omisión de fiscalización. Se algún membro da corporación que toma a palabra, Partido Popular. Sí, bueno, nada, en relación con esas omisións e reparos, volvemos a ver sempre, siguen sendo recurrentes moitos deles, siguen sin solucionarse, moitos deles incluso contratados ou adjudicados sin o correspondiente procedimento, xa non só por encima incluso dos límites do contrato menor, e, polo tanto, é unha irregularidade continua neste Concello. Esa adjudicación, como decimos, incluso incumplindo a normativa de lei de contratos de lei de contratación das administracións públicas, e, polo tanto, que se pone a solución canto antes a esta anomalía. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Nada, simplemente recalcarnos nesa mensaxe de que o traballo este ano e os que veñen ten que ser tendentes a reducir esas situacións irregulares de contratación que se están producindo e a ver se algún día chegamos á situación onde os contratos que deben estar adxudicados se adxudiquen e se deixen de facer contratacións irregulares de servicios. Ben, bueno, por nosa parte, para aclaralo, máis que nada, porque en contratación o único acordo contrario ao reparo é a contratación da Asociación Sons de Trasdeza para levar a cabo o traballo na Escola de Música, que falámoslo todavía ca responsable de Cultura estes días, de avaliar unha posibilidade de sacar un contrato social precisamente para que esta asociación poda continuar ofrecendo ese servizo e nos incorpore ao mesmo algunha empresa privada que teña intereses tamén en poder desenvolver esa actividade. O certo é que creo que ninguén desta corporación pode ter ningún tipo de dúbida do traballo da bo facer que fai a Asociación Son de Trasdeza na formación dos nosos pequenos no eido da música e, polo tanto, sabemos que é unha situación irregular que se mantivo precisamente para evitar que houbera unha intromisión do capital privado en este contrato, pero vámoslo a intentar lanzar con ese mecanismo de contrato social. Por lo tanto, tomamos nota dos seus aconsellamentos. A min tamén me gustaría que este informe aparecera totalmente positivo. O resto dos acordos que aparecen aquí son cuestións que se poden ir resolvendo, como o caso do SAF e o seu tratamento a través das nóminas con asistencia externa, e tamén, por suposto, as facturas de omisión, que saben vostedes que nos últimos meses estamos traballando para conseguir que aqueles contratos que son recurrentes podan ter xa unha finalización, xa temos comentado aquí máis dunha ocasión. Vamos ao seguinte punto do día, que é a dación de conta da liquidación do ano 2024. Se quere o concelleiro do Partido Popular tomar a palabra. Sí, bueno, en relación con esta dación de conta da liquidación do ano 2024, bueno, e despois da valoración que se fixo dentro do goberno municipal da mesma, a verdade é que, pouco máis hai que decir, non? Que se veña presumindo dunha dación de conta na que se presume ter en caixa 2.400.000 euros, cando realmente deses 2.400.000 euros, 1.750.000 euros veñen dun préstamo que se tuvo que pedir por esta corporación derivado da mala xestión dos exercicios anteriores, que viña derivada precisamente desa mala xestión económica con moitísimas facturas impagadas derivadas do que pasou durante o ano electoral do ano 2023 e despois do despilfarro que se fixo durante eses anos tirando cos cartos dos veciños de Silleda en arranxos de pistas e con actuacións fora do horario de traballo dos grupos de obras, realmente que se saque peito desa circunstancia é cando menos curioso, non, por parte do goberno de Silleda e, bueno, pon un pouco as claras o que fai este goberno e de como intenta manipular ou engañar aos veciños de Silleda ca situación económica e ca súa xestión económica do Concello, non? Por lo tanto,
Creo que se califica por sí solos o feito de intentar sacar pois un dato rimbombante con eses 2.400.000 euros, cando, como decimos, 1.750.000 euros deses 2.400.000 viñan dese préstamo que se concertou para facer as obras no rural que eran imprescindibles e que viña a paliar a situación de abandono durante os últimos anos e que tuvemos que concertar pois un pouco para intentar reparar esa situación do noso rural. Vemos tamén como se intenta sacar un dato positivo, pero, sin embargo, os datos de facturas impagadas a final de exercicio chegaban aos 732.000 euros. Ao final, os recursos que se dispoñen neste Concello e, sobre todo, nos últimos meses, o que está facendo é despilfarrando en propaganda e en determinadas actuacións cando hai moitísimas necesidades que non están sendo atendidas no noso Concello. Por lo tanto, o que lle pedimos ao Grupo de Goberno é que se deixe de falsos triunfalismos e que se poña a traballar e realmente a gastar os cartos que veñen dos recursos dos veciños, que non veñen de outros lados, en cousas que realmente son necesarias e que son as cousas que importan aos veciños. Ben, por parte do BNG. Sí, aquí, primeiro facer unha pregunta máis técnica respecto á liquidación do orzamento que menciónase no informe de intervención cando se fala dos axustes de gastos 186.000 euros da Galiña Azul, indicando que son gastos do ano 2024 que non foron aplicados ao orzamento, e si quixéramos saber por que non se aplicou ese gasto ao orzamento de 2024. E despois, máis alá desa cuestión máis técnica, quixera facer unha reflexión e recordar cando hai xusto un ano, en marzo do 2024, saiu na prensa a alcaldesa ameazando con recortar as aportacións a entidades, a eventos culturais, a entidades deportivas, e por que non dicilo, tamén lle fixeron chegar esa mensaxe aos colectivos, de que igual non cobraban axudas, de que igual non se facían determinadas reformas, as vellas formas de facer política. Tamén dixeron, recordámoslo, que todo era por culpa do BNG, acusóusenos casi de paralizar o Concello por pedir responsabilidade financiera hai un ano. E hoxe comprobamos que nada daquelo era tan certo como decían. Tamén quixera facer unha valoración das declaracións da alcaldesa recentemente na prensa falando destas contas, precisamente dicindo que amosa a capacidade de investimento, cito literalmente, en proxectos chave para o futuro. E xusto puxo como exemplo o proxecto para reparar 20 km de pistas municipais, que foi unha proposta que o BNG trouxo ao pleno en setembro de 2024, que é un proxecto importantísimo para centos e centos de veciños e veciñas do rural de Silleda, que por fin van ter un acceso digno. Por certo, un proxecto que se fai grazas a un préstamo, porque aforros e remanentes non deixaron ningún nos 3 anos previos. Cousas de prioridades. Nalgúnas parroquias levaban moitos anos sen ver unha máquina de asfaltar. Oímolo en Chapa outro día directamente dos veciños que tamén nos recordaron outras carencias básicas que padecen. Por non teñen ninguna triste luz no exterior do local social. En fin, que para iso servimos os concelleiros do BNG neste pleno para falar das necesidades reais e transformar eses debates en feitos. Ben, vou dar resposta ou acceder a unha serie de aclaracións ao que vostedes están a decir. Señor Maril, a súa intervención é un bo exemplo de como se pode manipular a realidade con palabras grandes e argumentos pequenos. Así de claro. E sí, este Concello pideu un préstamo de 1,75 millóns de euros e o fixemos, ademais, con luz e taquígrafos, explicando para que era. Cousa que o seu partido político nunca explicou cos créditos que se sacaron en este Concello ao longo dos anos dos seus gobernos. E, ademais, o fixemos contando co apoio de toda a corporación. Eu creo que a este pleno a proposta dos 20 millóns de euros a trouxemos todos, porque aprobamos todos, non a trouxo un único partido político. Esa proposta a trouxemos todos e a sacamos por unanimidade, e eu me sinto moi orgullosa de dicilo en todas as parroquias ás que vamos, de que isto foi un acordo de toda a corporación. Por lo tanto, creo innecesario que veña aquí ninguén a colgarse a medalla de se o fixo un partido político ou outro. E sacamos ese préstamo
por unanimidade de toda a corporación, incluído o seu voto e o voto de todo o seu grupo. Por lo tanto, non se pode querer quedar ben co Demos e o Diaño ao mesmo tempo, señor Maril. Non se pode. Se vostede apoia un préstamo, non pode vir agora aquí a criticar que exista. Non ten sentido ningún que vostede apoie un préstamo e que ora diga que temos o Concello endeudado. Ademais, este préstamo, como explicaba o Concello do BNG, como penso eu, como seguramente tamén pensa vostede, se fai para financiar actuacións imprescindibles no rural, onde vostedes mesmos levan moitos anos insistindo en que fagamos máis investimentos e onde, por certo, 1.750.000 euros vaise quedar moi corto, porque se farían falta uns 20 millóns de euros como mínimo para asfaltar todos os viarios municipais. Así que eu creo que se debería vostede aclarar. Quere que fagamos obras ou parecelle mal que as fagamos? Porque da súa intervención é o que saco en limpo que parece que vostede lle parece mal que fagamos obras. Por certo, obras que van a ser concretas, definidas e que non son promesas. Son realidades e as realidades hainas que pagar. Non como facían vostedes, que deixaron nesta casa, e creo que se vostede fala aquí de cuestións derivadas de lo derivado e máis que derivado, debemos falar tamén de que aquí o partido político que máis despilfarrou os recursos municipales foi o partido municipal, que é o partido que deixou 10 millóns de euros metidos nos caixos. Perdón, de pesetas. Metidos nos caixos. Non se ría vostede porque é bastante evidente que se poden confundir entre os euros e as pesetas. De todas maneiras, 10 millóns siguen sendo moitísimos millóns. Son realidades que se pagan. E se van a seguir pagando gracias á capacidade financiera deste Concello. Gracias á capacidade financiera deste Concello. E eu repito, porque sí, este Concello ten abonadas as obras completas da Plaza da Bandeira e as obras completas da Avenida Arturo Pérez Lázara. E aínda non viu un duro das subvencións comprometidas. Asumimos estas dúas importantísimas obras con recursos propios, porque temos capacidade financiera. E aínda así, a nosa liquidación sigue sendo positiva. E falemos do remanente. Di vostede estes días, hoxe aquí non o repiteu, pero dixo na prensa que temos un remanente pírrico. Sabe como defino eu o noso remanente? O defino como realista. Porque se as administracións que nos deben cartos en este momento tiveran pagado o que nos corresponde, ese remanente sería moito máis alto. E, ademais, recorda vostede para que dixemos en este pleno por acordo unánime de todos os membros da corporación que íbamos a utilizar este remanente? Ben, pois para pagar ese préstamo, para ir amortizando ese préstamo que tanto critica vostede hoxe aquí, pero que o día que o aprobamos se puxo unha medalla para a súa aprobación. Pero non se preocupe. Nós estamos indo para as parroquias explicando a xente a situación económica do Concello. E no medio desa explicación contamos que vamos a facer obras por valor de 1,75 millóns de euros gracias a que aprobamos por unanimidade. E decimos que vostedes tamén votaron a favor. E que vostedes tamén teñen algo que ver con que se fagan esas obras. Pero non se preocupe, que a partir de agora non o vou a volver a facer máis. Vou dicir que non, que o Partido Popular cuestiona ese préstamo. E despois, sobre as facturas impagadas. Esta información que dá vostede hoxe nos periódicos, o que acaba de repetir aquí, eu vou achacar realmente a un problema de interpretación da liquidación. Porque senón o tería que acusar de mentir. A verdade é que son moitísimos anos aquí, na oposición, sentado en esa silla, para cometer un error así. Mire,
na decreto da alcaldía aparece unhas obligacións pendentes de pagamento de 732.000 euros. O ano pasado aparecía en esa mesma línea de 708.000. Polo tanto, o que ten que aclarar vostede é que esas obligacións pendentes de pagamento non son facturas impagadas, como dixo vostede no periódico, como se non tivera ningún tipo de rubor. Hoxe o titular do periódico é Maril critica la subida de la deuda con un crédito de 1,75 millóns de euros e máis de 730.000 euros en facturas. En facturas. En estas obligaciones pendentes de pagamento non estamos a falar de facturas. Aparecen, por un lado, unhos gastos de 313.000 euros no orzamento corrente que corresponden ao canon da auga, que nos ingresa por veciños e que temos que pagar de a Xunta de Galicia, o IRPF, que temos que liquidar a 31 de decembro, a Seguridade Social, que temos que liquidar a 31 de decembro, e varios avales de obras que temos que devolver por estar finalizadas. Por tanto, non hai facturas en eses cartos. Pero sigo máis a máis. Hai tamén unha partida de 119.000 euros de orzamentos pechados, que corresponden a diferentes pagos ao largo dos anos entre 2004 e 2024, que non se fixeron efectivos. Entre eles, por darlle un exemplo, 900 euros no ano 2016, 6.000 euros no ano 2018, 1.919 no ano 2011, que corresponden maioritariamente a cuestións tan sencillas como xente que tuvo que cobrar unha subvención que non recoñecimos e que sigue estando aí sin borrar, algunha empresa que non se lle paga unha factura por diferencias, discrepancias por ellas que sigue aparecendo aí como factura recoñecida, ou incluso que a cantidade máis importante, a do ano 2004, que son 99.000 euros que se lle deben a Xunta de Galicia pola compra que fixo o alcalde Viéitez dos baixos sociais das casas sociais de aquí de Silleda e que están sin pagar porque nunca houve unha reclamación efectiva por parte da Xunta de Galicia en eses cartos. Por certo, unha reclamación que outro día me tuvo que sonroxar outra vez diante da Conselleira de Vivenda cando me dixo que tiñamos que chegar a un acordo dunha vez por todas por esta cantidade dun impago novamente do Partido Popular. Pero a máis, as únicas facturas que temos en esta anualidade sen pagar, as únicas facturas que temos en este momento sen pagar e que non están recollidas aquí porque son facturas extrajudiciais, son 3. Unha delas de 279 euros, outra delas de 367 e outra máis de 28.645. As tres de Sogama. E sabe vostede por que temos estas facturas sin pagar? Porque a elevadísima suba que nos aplicou Sogama en este último semestre nos deixou sen recursos no orzamento, non nas contas, no orzamento. Non tiñamos partidas onde aplicalas. Eu falei con Sogama e expliquei o problema que tiña Silleda. E non se preocupe, porque imos intentar tirar de novo de esa imaginación financiera que di vostede que temos para poder pagala. Esa imaginación que fixo que nos últimos 18 anos de goberno socialista as únicas facturas que tivemos que pagar nosas nos xulgados foron as que vostedes non quixeron aprobar o ano pasado. Eses 119.000 euros da vergoña. Por certo, facturas que xa están pagadas, pero que lles digo que non o conocen, que a Hidroeléctrica de Silleda nos meteu no xulgado e a pesar de estar pagadas, ahora nos reclama exactamente 17.400 euros en intereses. Estas son as formas do Partido Popular, que hasta na oposición danan a economía local. Estas son as formas do Partido Popular que hasta na oposición danan a economía local. Quédese ben con esa frase. E volvemos a Sogama. Non se pagaron
esas 3 facturas porque o canon foi absolutamente desproporcionado e imprevisible. E aquí lle digo outra cosa máis. Mentras a Xunta de Galicia lle suba aos concellos o que lle espeta, retira as bonificacións dos que facíamos ben todo o tratamento de residuos a nivel medioambiental, siguen a recibir recursos do Estado e ainda así non nos lo aplican aos concellos. Non sei, señor Maril. Eu creo que a Xunta penaliza os concellos que o estamos a facer ben, usa o canon da incineración como unha instrumentalización política sen decir en ningún momento que a Xunta de Galicia recibe esos cartos, e o que si fai a Xunta é que nos dá unha migalla dicindo que vai utilizar parte dos recursos que xa nos corresponden aos concellos do plan de cooperación adicional, que xa eran nosos os cartos, que os podíamos emplear en outras cosas e que agora van a utilizalos para rebaixar ese canon. Pero, bueno, me sorprende moitísimo que vostede nos medios de comunicación hoxe critiquen o canon á incineración, porque é un imposto pensado precisamente para que plantas como Sogama poidera cambiar de modelo e adaptarse a cumplir a normativa europea. Pero non, parece que o Partido Popular prefire seguir queimando recursos sin ningún tipo de control, penalizando os concellos por elo. E así que o que lle teño que decir sobre isto é que nós temos un firme compromiso con esta realidade, temos un firme compromiso ca sustentabilidade, seguiremos ofrecendo os mellores servicios inmediatamente máis sostibles para os veciños e veciñas de Silleda, pero sí que é certo que vostede será o máximo responsable como representante do Partido Popular de que en este concello teñamos dificultades para pagar os recibos da basura. Xa que vostede tamén mencionou nos medios de comunicación, e non sei se o fixo aquí agora porque se lle perdeu un pouco o fío da súa intervención ao final, porque estaba tan sorprendida co que estaba dicindo que non estaba dando crédito e me costaba traballo comprender que alguén que endeudou este concello estas orellas pode vir aquí a falar de que temos un endeudamento de 3 millóns. Vamos a falar do SAF. Vostede realmente está aí sentado para defender os seus veciños ou para defender o partido político que representa? Porque eu lle fago unha reflexión. Se o Concello de Silleda ten obligación de asumir a totalidade do pagamento do SAF a pesar de que a Xunta de Galicia non lle paga o 100%, por que a Xunta de Galicia non ten a mesma obligación de pagarnos escudándose en que o Estado non lle paga a parte que lle corresponde? Se nós temos obligación de ofrecer o servicio, por que vostedes non teñen obligación de pagárnoslo, aínda que ainda non teñan os cartos que segundo vostedes lles faltan do Estado? Vostede tiña que ter un único dato na cabeza e era o que tiña que manexar. A este concello, o SAF, nos costa máis de 800.000 euros e tan só recibimos 400.000 euros. Peléese na Xunta por conseguir que veñan máis recursos. Peléese na Xunta por conseguir que veñan máis recursos. E remato. Perdón, pero é que realmente eu sei cando leí o periódico se me revolvía o estómago vendo como o Partido Popular, que foi o que arruinou este concello, pretenda vir aquí a dar leccións nun concello que está saneado, que ten capacidade inversora, que ten proxectos en marcha. Por certo, os convido a revisar, se queren, as redes sociais de todo o que estamos facendo, porque dá a sensación de que os periódicos non nos leen e que, además, ten as contas claras. Vostedes poden seguir berrando nos xornais, poden seguir mentindo nos xornais, nós seguiremos traballando cada día
con responsabilidade, con transparencia e con compromiso. Outro día escoitaba unha canción moi bonita que decía traballando, traballando, seguimos traballando porque nós non temos tempo de andar criticando. Moitas gracias. Unha cuestión máis por parte do Partido Popular? Sí, bueno, usted aquí no tema da conta pois fai un totum revolutum, pero bueno, pues, non temos ningún problema en falar de todo o que dixe usted. Mire, bueno, usted dinos que temos que ter solo un único dato na cabeza. Mire, eso que usted quere, que non só teñamos un dato e o dato que usted quere, pero isto non vai así. Isto nos pensamos e analizamos as distintas cousas. Acúsanos de manipular a realidade. Bueno, curiosa manipulación da realidade da que se nos acusa cando usted ven aquí a poñer na miña boca algo que eu non dixen. Vennos con esas notas de prensa. É curioso que realmente pois, os dous medios distintos que a mesma nota de prensa pois, teñan uns titulares tan distintos, pero se falamos de manipular a realidade, o certo que alguén que lle conta aos veciños e que presume o que intenta presumir dicindo dato de que ten 2.400.000 euros na caixa, cando realmente é consciente de que 1.750.000 euros deses 2.400.000 euros proveñen dun préstamo, é dicir, son cartos pedidos prestados. Se houvese pedido 5 millóns, podría estar presumindo no periódico de que tiña usted na caixa 5 millóns de euros. Pero eso, como comprenderá, non é un dato real e que realmente o único que busca é manipular e intentar engañar a xente sobre un dato que realmente non é o que usted está dicindo. Por lo tanto, isto é o que hai, isto que usted fixo e é o que nos criticamos. Está usted dicindo que nos aclaremos co préstamo. Oiga, nadie estuvo criticando que se pedira ese préstamo. Ese préstamo era totalmente necesario. E por eso apoyamos, porque era necesario para facer as obras tan necesarias no rural. Nós o que criticamos é porque temos que chegar a pedir ese préstamo. E temos que chegar a pedir ese préstamo precisamente pola mala xestión do goberno socialista. Por eso é polo que temos que chegar a pedir ese préstamo. Un goberno socialista que leva varios anos sin nin siquiera facer os presupostos. Esa é a realidade. Non criticamos que se saque ese préstamo. Que o que usted está intentando facer creer aquí a xente, outra vez intentando manipular. Eso eu non o critiquei. E como vostede di, nós apoyámoslo. Cando se trouxe ese préstamo aquí, nós o que estábamos criticando era realmente o despilfarro que hubo durante o ano 2023. De como se tiraban os cartos horas antes. Por exemplo, na parroquia de Chapa, na que estuvo outro día, botando chapapote nunha pista que xa non valía para eso e cos grupos do Concello de Traballo traballando polas tardes, cando nunca traballan polas tardes. Curiosamente, só traballan antes dos mítines do goberno socialista. Bueno, pois, oiga, esa é unha realidade que ten un sobrecusto e que ao final todos os veciños de Silla tiveron que pagar para estar o mes seguinte a pista exactamente igual que estaba. Esa é a gran xestión da que están presumindo vostedes. Esa gran xestión a que nos levou no ano 2023 a ter moitísimas facturas impagadas. Esa é a que a levou o ano pasado a intentar sacar un préstamo para pagar as facturas que tiña pendientes. Esa é a realidade económica do Concello. Pode pintala como queira. Pode intentar venderlle aos veciños co que usted nos ven a decir aquí. Pero a realidade é o que estamos dicindo nós. E cando nos acusa de vender e de mentir e de tal, nós o que mandamos son os dereitos que hai pendientes de pago, que son 732.000 euros, e que é un dato contrastado ca intervención deste Concello. Co cual, oiga, acúseme usted de mentir, pero pode preguntar se se comprobou ese dato que aparte é que está publicado na página do Ministerio de Facenda. É dicir, eso é a realidade. Acúseme usted de mentir.
pero o dato é ese. E, como decimos, contrarrestado onte mismo e contrastado ca intervención deste Concello. Oiga, eu entendo que usted siga intentando que nós teñamos unha sola cousa na cabeza, que é a que usted quere. Pero xa lle digo que non. Nós temos cabeza para pensar en máis cousas e para avaliar a situación deste Concello e é o que facemos. Bueno, volvenos outra vez ca deuda con cuestións de fai 20 anos, ven con estas historias, que si facturas no caixón e tal. Oiga, mire, vamos a ver. Se había cousas que non se correspondían ca realidade, se había facturas que non se correspondían ca realidade, usted chegou como alcaldesa a este Concello, non? Non fixo nada. Non fixo nada con esas facturas que teóricamente son irreales. Non? Que lle fixo? Pagar aos veciños de Silleda cousas que non eran reales? Oiga, díganos vostede. Porque se fixo eso, entonces é usted unha irresponsable. Entonces é usted unha irresponsable. Solo hai dúas cousas. Ou realmente non se corresponde co que usted di, como outras moitas cousas que estamos vendos aquí, ou realmente é usted unha irresponsable. Porque, evidentemente, usted teria que haber tomado cartas no asunto para solucionar eso. Eu estou seguro que se usted deixara facturas no caixón que non se corresponden con actuacións reais, a situación sería outra. Pero os veciños non a iban a pagar. Fala usted de 10 millóns de pesetas, que son moitísimos cartos. Home, en actuacións imprescindibles, en cousas que usted fala. Podemos recordar actuacións máis ou menos dese importe que se pagaron por este goberno a empresas a dedo por actuacións que non fan habitualmente antes de eleccións e que se subcontrataron a outras empresas, é dicir, evidentemente, con un sobrecoste. Sí. Podemos, se quere, falar do repintado das rúas de Silleda fai uns anos neste Concello. Como se contratou a dedo a unha empresa e despois vimos que era outra empresa a que facía o traballo, subcontratada. Eso como xestionan ustedes os cartos. Podemos falar de máis contratos menores, de contratos a dedos que se dan, que fomos sacando nos últimos anos, se quere. Quere que sigamos por esa vía, seguimos sin ningún problema. Usted falanos da súa boa xestión, fala destas cuestións, pero realmente a realidade é a que hai. E esa realidade é a que nos levou nos últimos anos a estar como estamos. E esa é a que nos levou, usted di, pois, co tema de Sogama. Oye, podemos falar do Sogama, se quere, 50.000 veces. Trouxemos aquí unha moción precisamente para poñer de manifesto que estaba pasando co tema do canon e co tema das bonificacións por parte do Estado e os problemas que está habendo. E das bonificacións que se están implementando dende a Xunta ou que se intentan implementar frente a reticencia do Estado ou das ameazas de impoñer sancións frente a esas bonificacións que se pretenden desde a Xunta de Galicia. Bueno, oiga, usted, eso, pois parece ser que non o é. Volve co SAF, non se preocupe que despois teremos ocasión de falar do tema do SAF. Usted responsabilízanos aquí realmente, oiga, se non ten partidas para pagar ese canon, será porque non as tiña actualizadas. Recordamos que seguimos xa casi en abril e seguimos sin os presupostos. Seremos nós tamén responsables de que usted non faga o seu traballo. Seremos nós responsables de que usted non faga o seu traballo. Sei que está apuntando que seguramente os teremos en breve, pero sabimos con varios meses de retraso. Esta é a realidade. Esta é a realidade. O sea, pode a nós acusarnos de que non paga esas facturas porque non ten partidas, pero que os presupostos xa tiñan que estar aprobados. Estamos en abril para aprobar uns presupostos do ano 2025. Bueno, oiga, se sigue así, apróbese en novembro. Siga usted. Isto o que hai. Mire, a liquidación arrosa o que arrosa. Usted na prensa dixo o que dixo. E todos os datos
que decimos aí son totalmente certos. Usted presume de que ten 2.400.000 euros, pero non lle di a xente que deses 2.400.000, 1.750.000 son un préstamo que pideu. Xa digo, se quere ter 5 millóns de euros o ano que ven para sacarlo na prensa, oiga, pois pida un préstamo en diciembre de 5 millóns de euros. Nos, se é para unha actuación que sea necesaria para o Concello e que sea relevante, aprobarémolo. Igual que fixemos con este para as pistas. Pero non engane a xente. Non engane a xente. Eses cartos realmente que usted ten na caixa, débeos. E os dereitos que hai pendientes de cobro son os datos que ten nesa conta, os que ten no Ministerio e o que nos dá o interventor deste Concello. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E como se pode imaginar, nós non mandamos unha nota de prensa a un periódico, outra a outra e outra a outra. Mandamos unha nota de prensa e despois cada un recolla e fai as interpretacións ou cambia as palabras que quere. Sí, non, poden rirse. Nós xa sabemos que a ustedes esas cousas non lle pasan. Xa sabemos que a ustedes esas cousas non lle pasan. A nós, bueno, pois pásanos. Por que será? Pois sabe Dios por que será. Pero esa é a realidade. Entonces, oiga, nós allí mandamos a nota e decimos o que decimos. E despois os medios recollena como queren. Pero usted dígame se realmente deses 2.400.000 euros que fala que ten na caixa, 1.750.000 non son do préstamo. E se non son, eu rectifico. E se non, reconozca aos veciños que ese mundo que usted quere vender realmente pois, é outro. Antes de darlle a palabra ao BNG, perdonade, pero non vos respostei ao que estabades comentando. Falabades de un desfaz técnico, unha cuestión técnica. Eu dou a palabra ao interventor, se pode contestar, se non vos contestará. Yo creo que no debería intervenir porque esta es la dación de cuentas del gobierno, es un debate exclusivamente político y además pretender que los funcionarios interviniesen en medio de un debate que es prácticamente parlamentario sería darle a la función pública un poder tecnocrático que creo que no debería tener tampoco. Entonces, desde un punto de vista formal no debería intervenir y desde un punto de vista de dónde estamos, yo creo que tampoco. Además, cualquier pregunta sabe que me la puede hacer en cualquier momento y se la contesto pues, sin ningún problema. Pero yo creo que hacer preguntas técnicas aquí me obligaría a intervenir a mí y no es mi lugar. Este es un lugar donde los representantes ciudadanos hablan y yo no represento a nadie. Ben, pois entón vos convido a que despois ao remate do pleno podades falar con el, vale, para que vos poda aclarar esa consideración e demais. A ver, eu non sei que parte non entendeu da miña intervención, porque creo que fixen despacio e medida para que fora clara e demais. Cando vostede fala de que presumimos de que temos moitos cartos no caixón, evidentemente, témolos, evidentemente, aí están os cartos do préstamo, evidentemente están aí, pero porque faltan moitísimos cartos do pago das administracións que non nos fixeron os ingresos que tiñan que facer antes do día 31 de decembro. Isto é, falta ter nas contas as subvencións da Plaza da Bandeira, falta ter nas contas as subvencións da Avenida de Arturo Pérez Lázara. Por lo tanto, ojalá pudiéramos vir aquí dicindo que tiñamos 5 millóns de euros, pero o certo é que os temos. O certo é que os temos. Me fai tamén moita gracia que vostede escude ahora mismo o seu error de interpretación ou a súa mentira flagrante nos medios de comunicación na interpretación dos periodistas, porque di que interpretaron mal o que vostede dixo. Eu vou volver a referirme a eles, eu sinto moito se algún periodista nos está escoitando que usen a súa figura para contravenir o que quiso decir. Aquí claramente pon que Maril di que temos máis de 730.000 euros en facturas, pero no outro medio de comunicación que non trouxen a copia, non me parecía que fora necesario, o que di con claridade é que
argumenta esa crítica en que a deuda va en aumento tras pedirse un préstamo dun 75 millóns de euros e cerrar el año pasado el ejercicio con 732.000 euros en facturas impagadas. Por lo tanto, tanto un medio como o outro recolle que vostede di que temos 730.000 euros en facturas impagadas e é mentira. E é mentira. Fixo unha reflexión que a mí me fixo moita gracia, que dixo que o estado das pistas ven derivado dunha mala xestión dos gobernos socialistas dos últimos 18 anos. Eu que xa pinto canas e xa pasei por moitos plenos aquí, recordo que o primeiro pleno o que asistín como alcaldesa, unha das preguntas que me fixo o alcalde Viéitez foi que tiña pensado facer para poñer o día o estado calamitoso das pistas municipais do Concello de Silleda. Esa foi a primeira pregunta que eu tiven aquí fai 18 anos. Por lo tanto, se seguimos pensando que ter as pistas mal arregladas deriva da mala xestión dos diferentes gobernos e non do excesivo kilometraxe que temos en pistas para reparar, estaremos convertindo e facendo desto un error. Vostede insiste de novo en que toda esta situación ven derivada de que fomos a traballar unha tarde a asfaltar unha pista en chapa. De verdade. Cambie vostede o exemplo, traballo un pouco máis, porque eu creo que é a 10ª ou a 15ª vez que ven con ese exemplo aquí. É dicir, ou moi ben o facemos que non ten outros exemplos, ou moi pouco traballa vostede que non ten máis ca ese. De verdade, o invito a traballar un poquinho máis. E eu pinto as cousas como queiro, di vostede, pinta as cousas como vostede queira. Non. Eu pinto como son. A realidade é que o que está mentindo en relación a esta liquidación é vostede, porque sigue insistindo que hai dereitos pendentes de pago 732.000 euros confundíndoos con facturas, de maneira intencionada. Dixo vostede, eu fun onte a contrastalo coa intervención. Home, non sei, pero estes datos non os fixen eu, non vou preguntar, que xa dixo que tiña que dicir. Estes datos non os fixen eu. Estes datos foronme sacados hoxe. Eu permitinlle que falase, incluso que me chamase irresponsable e non intervín. Así que pidolle a vostede o mismo respeto. Estes datos, a min, que nos facilita é o Servizo de Tesorería deste Ayuntamiento, que fala de que temos, en este momento, exactamente, vou dar a cantidade, 299.773,99 a día 31 do 12 do 25 sen pagar, correspondentes á Sogama, o Carón da Agua, o IRPF e a Seguridade Social nas súas magnitudes máximas. Por tanto, non son facturas. Falo as facturas e di vostede, a vostede quedoulle facturas sin pagar, quedando tal porque vostede non fixo ben o seu traballo. Mire, cando se reía decía, apunta aí, de que o presuposto vai a vir en breve. Non estaba apuntando eso, Estaba apuntando de que todos os concellos de Galicia, teñen o mismo problema, porque Sogama decideu arbitrariamente subirnos a todos nós as tasas do canon. Por lo tanto, aínda que tiveramos aprobado o orzamento do 24, teríamos dificultades para asumir esa suba. Nos, en Lalín, na Estrada ou en calquer outro concello da provincia da Comunidade Autónoma de Galicia. Así que, por favor, pídolle de verdade que deixe de mentir, que deixe de acusar os medios de comunicación de tergiversar as súas palabras e, sobre todo, que deixe de facer unha cousa que sí que é irresponsable. Mire, cando chegamos a este goberno, tiñamos un montonazo de facturas metidas nos caixos. Un montón delas. Vostede di que son de cousas irreales. Eu lle dixen antes que as obras hai que pagalas. Que son cousas irreales. Eu non que dixe que foran cousas irreales. Eu dixen que eran facturas metidas dentro do caixón. Pero fíjense vostedes, estou falando eu e non lle chamei... Ignacio, con respeto,
con respeto, estate tranquilo, non hai ningún problema, non te alporices, non hai ningún tipo de problema, escoita o que te estou dicindo, ti me chamaches a min antes irresponsable, e te escoitei con respeto igualmente, te pido que respetes o meu turno de palabra. Tranquilidade, que non pasa nada. Xa sei que doe, tranquilidade, que xa sei que doen os danos pasados, e menos mal que non sigue gobernando o Partido Popular porque sería unha locura este Concello. E vostede me acusa aquí de que eu como alcaldesa non fixen nada para solventar a situación económica do Concello. Eu, a verdade é que os primeiros anos que estive aquí o único que fixen foi pagar facturas. E recórdolle demais que, fíjese, serían cosas irreales, non o sei, pero o certo é que con esa imaginación financiera que vostede refería antes, o que fixemos foi pedirlle aos empresarios e empresarias lledenses que se querían cobrar tiñan que facernos unha quita nas súas facturas e en algunhas delas, curiosamente, algunhas delas moi próximas ao Partido Popular, esa quita chegou ata dun 60%. É dicir, a xente neste Concello, como non cobraba, inflaba as facturas para facer os pagos. Polo tanto, a irresponsabilidade foi sempre do Partido Popular. Os irresponsables en este Concello foron sempre o Partido Popular. Fala vostede de irregularidades porque facemos contratacións para que logo outros subcontrates. Home, eu non sei, pero as subcontratas é un mecanismo recollido na lei e que está amplamente recoñecido e permitido. Por lo tanto, pídolle, por favor, o invito, máis ben, a traballar un poquinho máis, a preparar un poquinho mellor as súas críticas e, por favor, por suposto, a non mentir. Sí, bueno, por alusións, dado que se me acusa de mentir... É que, sabes que pasa, Ignacio? Eu te deixo falar, pero non uses por alusións, porque nun debate político as alusións son evidentes. No, pero é unha alusión... Eu estaría de acordo en que unha persona membro do teu grupo pedira a súa palabra por alusións, por exemplo, pois as túas concelleiras, os teus concelleiros, porque me referín a eles. Pero que ti digas que vas a intervir por alusións, home, é que por alusións terías que intervir hoxe, sempre e mañán fora do teu tempo. Terminamos... No, por alusións, por unha cosa, porque estáme acusando de mentir e de ser un mentiroso. Entón, por alusións, como se di que estou mentindo, simplemente, oiga, se pode aclarar ao señor interventor si ese dato foi onte contrastado con el vía telefónica porque non estaba no Concello, o sea, simplemente ese dato, si foi contrastado ou non foi contrastado, e si el corroborou ese dato que se estaba dando. Nada máis. Digo, porque outra cousa poderame decir, pero eso de estar acusando continuamente de que mentimos, xa está ben. Xa está ben. Entonces, por favor, que se corrobore e que se diga si ese dato foi contrastado na mañán de onte co interventor deste Concello. O interventor xa manifestou a súa intención de non intervir en este pleno. De todas maneiras, é moi fácil... Pode preguntar. Pero, por favor, é moi fácil de explicar que se vostede lle pregunta ao interventor se hai obligacións reconocidas no liquidación, vai che contestar que sí. Se lle preguntas, hai facturas impagadas, vai che contestar que non. Se acabou o debate. Está dicindo que ese dato é falso e non é así. Perdón. Sí, disculpa. A réplica política á intervención anterior. Nos, desde logo, non negamos que sexa, falando do préstamo de 1,75 millóns de euros, non negamos que a realidade que foi aprobado por todos os partidos, ainda que a veces algúns parece que renegan del, e non pretendemos colgarnos medallas que non nos tocan, simplemente queremos recordar que o que nos toca facer nun debate político o traballo que fixemos. Nese tema do asfaltado de pistas, do préstamo de 1,75 millóns de euros, hai que recordar que en setembro do ano pasado trouxemos unha moción para debatir no pleno e traer á luz pública, poñer no centro do debate a reparación das vías municipais. Había unha moción que foi aprobada por todos, houve un debate alrededor diso e dixemos xa nese momento que estábamos a favor de pedir un préstamo para facer obras prioritarias. Do mesmo xeito que podemos decir que a medida que se pode ir pagando este préstamo poderás ir solicitando novos préstamos para obras prioritarias. Ese é o valor que ten o debate que traemos aquí,
que antes dese debate en setembro, en ningún caso había aquí, se estaba falando de pedir un préstamo para o asfaltado de pistas municipais, de 20 km de pistas municipais. Por tanto, non é colgarnos medallas, é simplemente poñer en valor o traballo que fixemos o ano pasado. E despois deso tamén, simplemente mencionar que, claro, decías agora, menos mal que non goberna o Partido Popular, como estaría este Concello, co cal estamos de acordo. Tamén temos que decir que menos mal que o goberno non está gobernado Silleda por un goberno en maioría absoluta, e agora temos un goberno en minoría que ten que chegar a acordos, ten que negociar, e agora podemos, as prioridades do goberno están condicionadas, por fin, e estánse atendendo outras prioridades que non eran as que se atenderon nestes últimos 20 anos, que non foron precisamente, ao noso punto de vista, as reais necesidades dos veciños. Por lo tanto, menos mal que non goberna o Partido Popular e menos mal que o goberno socialista tampouco está en maioría absoluta para facer como viña facendo o que querían. Moi ben. Xerardo, eu tamén vos convido a vos a que revisedes tanto os periódicos como as redes sociales para que podades comprobar que moitas das críticas que facedes como prioridades agora mesmo están xa encamiñadas ou aprobadas polo goberno. Vai quedar, creo que en evidencia, no seguinte punto. Pasamos ao seguinte punto, a moción do BNG sobre a creación dun centro cultural da vila na antigua sede municipal. Ten a palabra, sí, unha cuestión, o interventor vai abandonar a sala porque estamos nun proceso selectivo de personal e ten que estar no... Ten a palabra a concelleira Erea Rei. Ben, a verdade é que está ben que se faga unha mención a que se revisen as redes sociales. Nós tamén notamos que se revisan bastante as redes sociales do BNG e así se están levando a cabo cousas que son prioritarias e que deben estar feitas. Ben, comezo por presentar a moción para a creación dun centro cultural da vila na antiga sede municipal. Vou pasar a ler a moción para que quede clara e despois fago uns comentarios. A cultura para nós pois é a expresión da nosa herdanza, o que nos define como sociedade, un factor de cohesión social e debe ser considerado como un elemento de primeira necesidade e un dereito de toda a cidadanía. A cultura expresas a través dunha infinidade de modalidades que permiten, dunha banda, o desenvolvemento de actividades artísticas ben profesionais ou amateurs, e por outra, a concorrencia dun público ávido por coñecer as súas creacións, dinamizando así a vida dunha vila. Coa transformación da antiga Casa da Cultura en Casa do Concello, perdéronse unha serie de servizos que se ofertaban na mesma. Por citar algúns exemplos, trasladouse a biblioteca a un edificio que non reúne as mellores condicións para os fins que persegue, xo temos exposto aquí por parte do BNG, perderonse as salas de exposición de creacións artísticas e o novo salón de actos múltiples ten menor capacidade que o que había anteriormente. En definitiva, que a día de hoxe na vila de Silleda non se conta cun espazo municipal de calidade para acoller a expresión artística e cultural da veciñanza. A antiga sede municipal, o noso considerar, é unha construción cunha superficie aproximada de 618 metros cadrados repartidos en 2 andares. O andar inferior deste espazo podería adecuarse para dispoñer de varias salas polivalentes que poidan usarse para a realización de exposicións e de actos públicos de diversa índole por parte de todo o tecido social e económico de Silleda. Con respecto ao segundo andar, consideramos que sería positivo contar cunha gran sala de exposicións e eventos que ocupase boa parte do mesmo e que permitise acoller actos de maior envergadura. Para iso, habería que estudar a posibilidade de dispoñer de asentos en grada para o público, mesmo mediante algunha estructura retráctil que permitise contar cun espazo aberto e diáfono nunhas ocasións e dunha superficie en gradas noutras. Para lograr que o novo espazo sexa realmente útil, sería preciso consultar os colectivos que necesidades teñen e, por suposto, contar co asesoramento técnico de profesionais das artes escénicas, co fin de que a nova sede cultural conte cos medios técnicos e os espazos necesarios para cumprir o seu fin, ser sede e motor da vida cultural na vila de Silleda. Polo tanto, por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG propón a adopción dos seguintes acordos: que o Goberno Municipal redacte este mesmo ano un proxecto integral de renovación do interior da Casa Consistorial, contando co asesoramento técnico de profesionais da cultura e as artes escénicas, co fin de converter ese edificio no novo centro cultural da vila de Silleda. Ben, eu, con respecto a esta moción,
O que animo é que ambas forzas políticas, tanto o PSOE como o Partido Popular, a aprobar esta moción e a que se comprometan coa cultura desta vila. Agora mesmo escoitaremos o que teñen que dicir ao respecto, pero sí que por parte do Goberno xa se nos fixo unha contestación na prensa. Vou sacar dúas cousas que se nos dixo. Por un lado, dice que sempre se falou deste proxecto, está ben falalo, pero o que está ben é falalo no pleno. E iso é onde queremos traer este debate. Dendo que se cambiou a Casa Consistorial de emprazamento, houbo tempo de facer outros proxectos, o que non vemos é que se fixese nada por este. Entón, non nos parece unha excusa, eso de que sempre se falou. E despois dice que requeriría dun gran investimento. Ben, eu, ante isto, pois vou recoller as palabras da propia alcaldesa que dixo onte na prensa: un concello solvente con capacidade de inversión e con marxe para seguir impulsando proxectos clave para o futuro. Agora ben, isto de que custa moito e de que é un grande investimento, pois tampouco nos sirve de excusa se ten estas palabras na prensa, porque parece ser que todo o que pedimos, todo o que solicitamos dentro do BNG sempre ten un alto custe. Volvo a recoller outras palabras da alcaldesa onte na prensa, que di que o compromiso conseguir mellorando infraestructuras e servizos para os veciños. Pois eu digo algo con isto: adquira hoxe ese compromiso. O compromiso cos veciños de Silleda para devolverlles un espazo que lles foi quitado. Nós sabemos que para o Partido Socialista non entran dentro das súas prioridades os servizos básicos, e atender estas prioridades pois non dá moito rédito político. Pero, aínda que non este dentro das prioridades deste goberno, pois non deixa de ser unha demanda dos veciños, e está moi ben, volvemos a recalcar, dixémolo no anterior pleno ordinario de xaneiro, que está ben colaborar coas asociacións e cos colectivos veciñais, pero non é de recibo ter que usar un salón parroquial. Apoiar a cultura para nós é dotala de espazos dignos, non só poñer carpas e programar pois obras de teatro que manda a Deputación. E quero matizar algo, porque me imagino que eso xa saleu na prensa tamén. Xa sabemos, estamos informados, a veces infravalórasenos polo que se nos di que temos que buscar máis información, pode ser en certos casos, pero xa sabemos que hai un acordo para o uso do salón parroquial, pero iso non quere dicir que estea ben feito facelo. Ben, antes de iniciar o debate, como xa empezaches co debate, non te parei, creo que está perfecto, pero temos que votar primeiro a inclusión no orden do día, porque non estaba ditaminada a moción. Vamos a votar simplemente, pois, parimos o debate, vale? Que me pareceu un pouco procedente cortarche, pero non pasa nada, eu entendo que... Vale, ben, entón votamos primeiro a incorporación, se procede o debate da moción, vale? Porque é un asunto sin ditaminar. Votos a favor? Unanimidade. Entón, ahora sí, gracias. Unha. Vale. Tiene que ser antes del turno. Vale. Ben, por lo tanto, doulle a palabra ao Partido Popular para continuar co debate. Sí, bueno, en relación con esta moción que se trae sobre a moción que trae o Bloque Nacionalista Galego, bueno, pois é evidente que a obra da nova Casa do Concello pois perdeuse un espazo fundamental para nós, como era a Casa da Cultura e a Biblioteca, que tiña pois un espacio aceitado pois anexo a esta instalación. Dende ese momento pois fixo sin a planificación de volver a recuperar ese espazo, un espazo que, como decimos, entendemos que é fundamental para a veciñanza. É certo que sempre se dixo dende o goberno municipal que o espazo que se pensaba para esta actuación pois era ese antigo consistorio, pero realmente pois nunca se puso realmente pois ese proxecto, nin se falou en serio dese proxecto, nin do que iba a ser. Nos, o que si nos gustaría tamén, dado que parece ser que ahora sí xa se plantea esa nova ubicación como
como a que se ten prevista polo Grupo de Goberno para ubicar esa nova Casa de Cultura, gustaríanos que se nos explicase cales son as circunstancias que mudaron dende que se tomou a decisión de modificar o emplazamento da Casa do Concello ata o de agora, xa que dentro do Grupo de Goberno naquele momento se fixo campaña para sacar dali o Concello, argumentando que había moitos problemas de seguridade pola ubicación, porque estaba nunha situación nunha curva moi perigosa, o que facía perigoso para os veciños acudir a ese concello, que tamén había moitos problemas de aparcamento nesa zona, co cual tampouco era unha zona aceitada para o concello naquel momento, e outras moitas explicacións que facían que aquela non fose unha ubicación aceitada para o concello. Entendemos que se non eran aceitadas para o Concello, menos o son para unha Casa de Cultura, sobre todo porque unha Casa de Cultura, se se pretende que teña actividade, primeiro vai a facer que concurran nela xente de moi diversa idade, entre eles menores de idade. Normalmente moitas das actividades celébranse en horas nocturnas, co cual o emplazamento sería moito máis peligroso todavía para levar ali unha Casa da Cultura que un concello que só funcionaba pola mañán. E, sobre todo, tamén as actividades normalmente congregan nun período moi corto de tempo a moita xente que normalmente se desplaza no seu vehículo, co cual esas dificultades de aparcamento serían moito maiores. Co cual, gustaríanos saber cales son os elementos que levan ao Grupo de Goberno ou levaron a desbotar esa ubicación para unha Casa do Concello e, sin embargo, por ser unha ubicación tan mala para esa actividade, e, sin embargo, o levan a considerar que é unha boa ubicación para unha Casa da Cultura, o cual nos parece sorprendente. Evidentemente que ten que haber un espacio para a Casa da Cultura. Vos na moción tamén facedes alusión a que unha vez inaugurada, nos entendemos que esa ubicación tiña que estar decidida, proxectada e planificada para levarse a cabo non unha vez inaugurada esta Casa do Concello, sino no momento no que se decideu deixar as Silledas en Casa da Cultura. E o que votamos en falta, xa que só se fala na moción dun espacio para artes escénicas, que nos parece ben, pero sí para a reubicación da biblioteca, porque, como decides na exposición de motivos, ou na exposición que facedes na moción, e como se denunciou por este grupo o inicio do traslado da biblioteca, a ubicación na que se instalou a biblioteca, que na antigua Casa da Xuventude, non é a máis idónea, primeiro polo espazo, segundo polo ruido, e realmente non cumple as funcións que debería cumplir a biblioteca pública. Por lo tanto, nós sí que votamos en falta nesa moción que realmente non se faga unha reubicación ou que non se solicite unha reubicación ou non se planee un espazo para esa biblioteca no antigo consistorio, se se pretende unificar ali todo o que é a Casa da Cultura. Ben, ten a palabra por parte do Partido Socialista a concelleira Mónica González. Ben, en primer lugar, bo día a todas e a todos. Respecto a esta moción, a esta proposta do Bloque Nacionalista Galego, dende o Goberno Municipal queremos facer unha serie de puntualizacións e a ver se son capaz de concretar todo despois de escoitar as dúas intervencións. Facer puntualizacións, en primeiro lugar, porque lendo esta moción, lendo a exposición de motivos, dá a sensación de que en Silleda hai unha carencia de instalacións culturais. E, en segundo lugar, porque parece que se ven a descubrir agora o futuro da antiga Casa Consistorial, cita na Rúa Trasdeza, número 55, e que ata hai hoxe, xusto hoxe, 16 meses, foi sede do Concello. Sempre, e digo sempre, e repito, sempre se falou, como dixo tamén o voceiro, ou acaba de decir o voceiro do Partido Popular, do uso cultural dese edificio. E se fixo dende o minuto 1, incluso alá polo ano 2015, van alá 10 anos, cando se empezou a falar por parte do Goberno Municipal de entón da posibilidade de unificar todos os servizos municipais nesta casa na que hoxe nos atopamos. Así se dixo públicamente en numerosas ocasións.
E así se recolleu nos medios de comunicación, hoxe que estamos falando tanto das notas de prensa e dos medios, pois vamos a tirar de medios. Se fixo en numerosas intervencións públicas, se falou nos plenos, cando se falaba, e o saberá o señor Maril, que estuvo presente naqueles debates, se fixo alusión a que esa casa iba a quedar para uso cultural, e se fixo tamén uns meses antes de aquela consulta popular celebrada o día 4 de xuño do ano 2017, na que os veciños e veciñas de Silleda dixeron que sí a ese cambio de concello, nun boletín publicado con motivo dese traslado, desa votación que houbo, e nun dos puntos se recolle. En todo caso, se a veciñanza decide apostar polo cambio, o actual consistorio como edificio histórico que é, continuará tendo uso e acollendo as actividades culturais que se veñen realizando no edificio da Rúa Progreso. Este boletín mandouse a todas as casas de Silleda. Pero é máis, cando comezaron as obras desta casa, alá polo ano 2022, tamén se recolleu nos medios de comunicación, en noticias como esta do Faro de Vigo do día 2 de decembro de 2022, Silleda dá nueva vida al edificio que hasta hace 40 años, por este edificio, albergó el cuartel de la Guardia Civil y que luego fue Casa de la Cultura e sede de la Biblioteca Municipal ya reubicada. A biblioteca trasladouse en abril do ano 22. Agora falamos da biblioteca. A Centro Cultural se destinará la actual Casa Consistorial, manteniendo así la utilidad pública de dos edificios que forman parte del patrimonio arquitectónico de la villa. Por lo tanto, creo que queda claro que este goberno sempre optou e segue optando por convertir a ese edificio nun centro cultural. E falando de infraestructuras culturais, si é certo, como di a moción, e non o vamos a negar, que co traslado do Concello se perderon instalacións, igual que é certo pois que o salón de actos que temos aquí ao lado pois ten menor capacidade. Pero non é menos certo que Silleda é a día de hoxe un dos concellos desta comarca ou destas comarcas con máis infraestructuras culturais. Temos o Auditorio Municipal Manuel do Pazo, perfectamente equipado para acoller calquera proposta escénica e que na súa parte de atrás, como saben, pois ten salas de ensaio e incluso tamén aulas dese segundo centro, dese centro da Escola de Música Municipal. Temos o Centro Cultural Vista Alegre, que, entre outros, está dotado cunha sala de exposicións a disposición de artistas tanto de Silleda como de xente de outros municipios. E temos a Biblioteca Municipal Daniel Castelao, por certo, non sei se se acordan, pero a biblioteca xa estuvo nesa casa, na Rúa Trasdeza, número 90. Nun edificio que sí reúne condicións e no que xa lles adianto, e creo que o temos falado en algunha conversa, no que temos previsto facer unha vez que Telefónica traslade esa centraliña que hai ali, facer unha ampliación no patio interior. E unha biblioteca que, por certo, dende que se mudou en abril do ano 2022, aumentou o número de persoas usuarias. E, ademais, no primeiro andar dese edificio, que tamén alberga a Casa da Xuventude, hai dúas salas. Unha delas, equipada tamén técnicamente para acoller obras de teatro que xa se teñen feito, para acoller actividades, actuacións, cursos, obradoiros. E falemos de auditorios. Temos o Salón Contiguo a esta casa, dende onde se celebran, dende novembro de 2023, cando se fixo o traslado, numerosas actividades, houve presentacións literarias, houve obras de teatro, houve cursos, o último foi onte, por certo. E, ademais, e gracias á inestimable colaboración da Fundación Semana Verde e tamén a colaboración da parroquia de Silleda, temos a nosa disposición e a dos colectivos que así o solicitan outros dous auditorios. O da Semana Verde, dende o ano 2014, que ten preto de 700 butacas e no que se veñen celebrando, como saben, diversas actividades e tamén actuacións de gran formato que xa quixeran ter outros concellos ese auditorio. E temos tamén o do Salón Parroquial, sí, onde vamos a rematar esta fin de semana o ciclo de teatro cunha doble función. Por certo, nese ciclo de teatro, dicía antes a voceira do BNG, de 7 obras, a Diputación só financia parte de 2. Tamén temos, en canto a infraestructuras culturais, a Escola de Música de Silleda. E tamén temos a antiga Cámara Agraria, situada na Rúa Pontevedra, onde estivo a Escola de Música,
que hoxe está convertida en sala de ensaio para grupos e para varios músicos que teñen ali a disposición gratuitamente os seus locais. E tamén nese edificio hai locais cedidos a varias asociacións. E por se isto fora pouco, a maiores en Silleda temos o luxo de contar co Mosteiro de Carboeiro, que ademais de usos turísticos tamén se ten confirmado polo seu valor como escenario cultural, con representacións teatrais, concertos e outras actividades que van a ter, por suposto, continuidade. E o mes que ven teremos a seguinte. Polo tanto, por todo o que acabo de decir, este goberno considera que ese déficit de infraestructuras culturais do que falan ou que dan a entender non é real. Sabemos perfectamente, porque temos agora, mesmo nestes momentos, a responsabilidade de gobernar, que temos que convertir esa casa da Rúa Trasdeza en centro cultural. Pero tamén sabemos, e sí, o sabemos, que para poder facelo vamos a ter que recurrir a fondos excepcionais, porque sí, repito que xa dixemos, eso vai a requerir unha gran inversión. Entre outras cousas, pola estrutura interior do seu edificio, non sei se dan conta con esa escaleira interior que vai a condicionar moito nun futuro o que se faga ali. Poderemos optar a fondos europeos como o programa PIREP, o Plan Integral de Recuperación de Edificios Públicos, que ademais encaixa moi ben en programas como ese. Pero é máis, temos que plantexarnos tamén que facemos coas instalacións que temos municipais na rúa Alfonso Trabazo, ver que encaixe lle damos e ver tamén que facemos co arquivo do Concello, que por se non o saben, aínda está no número 55 da Rúa Trasdeza. A todos, en definitiva, nos gustaría que a Casa da Cultura de Silleda fose unha realidade canto antes, pero aquí non hai varitas máxicas. E nós, como dixen ao principio da miña intervención, consideramos que é unha obra necesaria. Así o vimos dicindo durante todos estes anos. Pero gobernar, ou se que se fala de prioridades, pois tamén é priorizar. Tamén é priorizar. A nosa postura, e creo que o teño falado, alo menos nalgúnha conversa, pode que en privado, polo menos con algún membro do Bloque Nacionalista Galego, é facer un estudo de usos. De feito, xa contactamos dende a Concellería de Cultura con algunha entidade que se dedican a facer estes traballos, entidades especializadas, para que inclúan tamén ese estudio de usos que facer coas instalacións da Rúa Alfonso Trabazo e a partir de aí plantexar o proxecto. Respecto a esta moción, aínda estando de acordo no fondo, pois dentro deste grupo nos vamos a abster, porque, bueno, consideramos que é un tanto oportunista traela agora aquí. E respecto ao Partido Popular, bueno, o que di vostede de seguridade, de tal, non nos sorprende nada. Como dixen antes, hoxe que estamos a tirar da prensa, pois vou a tirar de prensa. E nos alegramos que agora lle vexa o uso cultural a ese edificio, despois de dicir, 2 días antes da consulta popular, en xuño do 2017, el PP asegura que el consistorio se queda pequeño para albergar la Casa da Cultura. O decir, el PP, outro titular, neste caso de La Voz de Galicia, son dos xornais distintos, sí. El PP considera que trasladar la Casa de Cultura é un despropósito inasumible. Alegrámonos moito que agora, pois, por fin, vexa que se pode asumir. E xa para rematar, respecto ás consideracións que facía tamén a voceira do BNG, que sobre o tema das carpas, mire, eu lle recomendo que cando queira coñecer de cerca a xestión que se fai dende o Departamento de Cultura, ademais de ver as carpas, lle pregunte a todos os colectivos que fan actividades se o Concello colabora só poñendo carpas. Nada máis. Ten a palabra o BNG. Ben, visto as declaracións da Concelleira de Cultura, creemos que todo está moi ben, hai moitísimos espazos na vila de Silleda e a cultura está totalmente coberta para as asociacións e para os colectivos. Bueno, a miña consideración é que eu non creo que Silleda conte cos espazos culturais que merece todo o tecido asociativo e cultural que existe. Mais que nada, porque houve un espazo que se lle foi quitado e non foi recuperado. Así mesmo, volvo a preguntar, está moi ben, falouse moitas veces, díxose, búscase daqui investimentos, búscanse dalá investimentos, volvo a preguntar,
Dende que se lle retirou a Casa da Cultura aos veciños e veciñas de Silleda, por que non se fixo nada? Quizáis por cuestións de prioridades. Hai prioridades, hai proxectos que si se levan a cabo, que si se buscan investimentos, hai outros pois que non son tan prioritarios, entonces se pode deixar pasar tempo. Nós traemos esta moción aquí, creemos que é importante, que é interesante para os veciños e veciñas, non nos traemos aquí porque queiramos ser oportunistas, senón porque é unha demanda que nos trasladan os veciños. Entón, ante iso, pois, cada partido político saberá o que quere facer con esta moción. Ben, ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, que a Conselleira de Cultura veña a falar de oportunismo despois de, falamos de 2 anos que se retirou a Casa de Cultura, ainda non temos máis de 2 anos e ainda non temos unha ubicación redefinida, nin o proxecto, nin tal, pois ao final vennos a dar a razón naquelo que decíamos na prensa que usted acaba de recuperar. O que non nos acaba de explicar vostede é que mudou nesas explicacións ou neses argumentos que vostedes lle daban aos veciños de Silleda para buscar o traslado da Casa do Concello e, sin embargo, que ahora o asumen como idóneo para a Casa da Cultura. Eso é o que non nos acaba de aclarar. Nos seguimos pensando o mesmo. Entendemos que realmente, e como ya estábamos dicindo, o Bloque Nacionalista Galego realmente non ven a solventar esa instalación as necesidades do Concello de Silleda. Ao final, usted falou de prioridades, está claro que a cultura para este goberno non é unha prioridade, xa o vimos en moitas ocasións. O que nos di que fan falta moitos recursos, que fan falta unha serie de cuestións, é o que nos decíamos que era inasumible e que era un despropósito tirar, demoler unha biblioteca que estaba funcionando para levála a outro lado e, sobre todo, tamén pola superficie que se dedicaba nesta ubicación a Casa de Cultura e a biblioteca, pois intentar reunificar todo no antigo Concello, pois tampouco nos parecía viable naquele momento e seguimos sin velo neste momento. Por lo tanto, non sei que contradición ve usted nas nosas palabras. Nos onde si vemos contradición é no grupo de goberno, que aínda que di que realmente pois eso estuvo sempre na intención, o certo, como usted ben di, eu acórdome daqueles debates e de como se lle preguntaba directamente sobre ese uso do antigo Concello neste pleno, por esta forza política, pero tamén polos sucesivos voceiros do Bloque Nacionalista Galego no seu momento, e dende o goberno non se quería dar resposta a que se iba a facer. Porque ustedes mismos, despois da publicación dese boletín, se daban conta de que estaban caendo en contradiccións e que realmente estaban dicindo que era moi inseguro para unhas cousas e, sin embargo, pretendían levar para ali a Casa da Cultura. Por lo tanto, nós o que exiximos é sacos anos que levan pasados e que de unha vez por todas se poña en valor eses espacios, que se dé un lugar aceitado para a Casa da Cultura do núcleo de Silleda, inda que vostede di que é un espacio magnífico para a biblioteca, a antigua Casa da Xuventude, o certo é que calquera que entre ali pode detectar as carencias que ten esa biblioteca e pode preguntarlle aos usuarios frecuentes desa biblioteca pois as distintas carencias que se están queixando continuamente e, como decimos, non estamos falando de que vayan alá 3 meses, 4 meses, 5 meses. Estamos falando de que van varios anos e a día de hoxe seguimos sin ter un proxecto encima da mesa. Contactan ustedes, curiosamente, ahora con empresas para que fagan estudios, para que fagan... Bueno, sí, contactos e tal, bueno, pois sigamos perdendo tempo e, mientras tanto, non teñamos un espazo aceitado. Nos, como decimos, non nos parece razonable, volvemos a poñer as miñas ou as nosas dúbidas en relación ca moción do Bloque Nacionalista en relación con esa reubicación da biblioteca, que entendemos que ten que ter un lugar máis aceitado e neste proxecto pois parece que se prescinde desa cuestión
que nos entendemos que é básica tamén nesa reubicación e foi algo que se foi o que se leva pedindo, sobre todo, como decimos, por as eivas que ten a nova ubicación. Ben, por parte do Partido Socialista. Non me vou a repetir nos argumentos que si dixen antes, simplemente aclarar algunhas cousas. Por exemplo, ao BNG me gustaría que matizara esas palabras. Non se arrebatou ningún espazo. Houve unha consulta popular que ademais foi pioneira e exemplar, e os veciños e veciñas deste concello decidiron co seu voto traer para aquí os servizos municipais. Ao Partido Popular dicirlle que non mudaron os argumentos, non mudaron, o demostrei antes, non seguimos crendo, como di esta moción, que ese edificio ten que ter un uso cultural, e tampouco negamos o que se dixo no seu momento. A ubicación non é a máis idónea, non o era antes e non o vai a ser, pero, como dixemos naquel momento, non compare vostede o volume dun concello a diario coa actividade que pode haber puntualmente. E esas cuestións son algo que teremos que ir resolvendo con ese estudio de usos que nos propoñemos. E xa por último, non quero rizar máis o rizo, porque, bueno, me encanta que os dos grupos da oposición se veñan a preocupar agora pola cultura, supoño que algo estaremos facendo ben. Pero fala vostede de tempo, de que van alá moitos anos. E falando de tempo, vostede acaba de anunciar no punto anterior que vai a traer unha moción. Home, tivo 2 meses, unha moción que non vimos, polo menos non sei o resto dos voceiros. Pero o último pleno foi o 30 de xaneiro. Non é o mismo facer un proxecto para un edificio que traer unha moción que seguramente sexa unha moción tipo do seu partido, que o único que tiña que vir era registrala. Ni siquiera eso que o pode facer por sede electrónica. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, responder ao voceiro do Partido Popular que con respecto á biblioteca nos entendemos que a biblioteca precisa dunhas melloras no espazo no que xa está ubicada actualmente para que cumpla con todas as condicións que ten que cumprir, que agora mesmo non as cumpre. Entón, creemos que a Casa Consistorial debería ser todo un espazo cultural e a biblioteca debería quedar ao marxe. E, bueno, entre as últimas palabras da Concelleira de Cultura está dicindo que entón os veciños decidiron quedar sin espazo cultural como era a Casa da Cultura. Está ben como resultado dunha das primeiras votacións que fixo este Concello sendo pioneiro. Ben, vamos a proceder á votación. Eu, sin antes aclarar unha cuestión, porque estaba intervindo a Concelleira de Cultura e vostedes estaban falando, por si non entenderon, que das obras de teatro das que se programaron este mes, tan solamente 2 delas as financiou a Diputación, e que, como estaban falando, mellor non escoitaron o que dixo a Concelleira, pero creo que era importante que o sepan, non? Porque falan de falta de programación e que din que abusamos da programación da Diputación cando das 7 tan somente cofinanciaron 2 delas. Ben, vamos entón a proceder a votación. Votos a favor da moción? Votos a favor da moción? 2 do Bloque Nacionalista Galego. Abstencións? O resto da corporación. Vamos a seguinte a moción que se anunciou o concelleiro do Partido Popular que quería presentar, en este caso, como está non foi nin dictaminada nin incluída aquí, temos que votar a súa inclusión, en este caso, por maioría absoluta. Eu volvolle a recomendar de novo encarecidamente, recollo as palabras da concelleira socialista Mónica González, de que creo que 2 meses de plazo entre 2 plenos é tempo suficiente para que o seu grupo presente mocións nas que os compañeiros da corporación podamos traballar e poder facer un debate moito máis reglado, sosegado e analizado, porque a nós, ao contrario que o Partido Popular, nos gusta preparar as cousas. Por tanto, pode vostede contarnos que moción é para despois proceder ao voto da súa inclusión ou non no debate. Sí, bueno, nos en relación con esta moción non se trouxo antes porque faltábanos uns datos de estimacións en relación co Concello que entendíamos que eran fundamentais.
En calquer caso, incluímola de acordo coas previsións que hai no regulamento orgánico e na lei para poder incluílas e, bueno, de todos modos é algo tan sincero que entendo que non lle vai a supoñer ningún problema poder apoialo. E o que sí, xa que se nos reprocha non traer ou non habela traído antes, oiga, que se nos reproche a nós non traballar por traer esta moción cando nos faltaban datos, cando vimos a un pleno con un único punto da orden do día despois de 2 meses con xente a sueldo do seu grupo, home, cando menos é curioso, vimos con un solo punto na orden do día a este pleno, e están usted reprochando esta cuestión. Mire, en relación ca moción, é unha moción relativa ao financiamento estatal do sistema de atención á dependencia de Galicia, que presentamos en relación coa financiación por parte do Estado a este sistema de atención á dependencia. Imos falar do SAF. Sí, da dependencia, non só do SAF. Madre mía. Pois, polo tanto, vamos a votar a favor da inclusión no orden do día. Bueno, perdón, vamos a votar pola inclusión no orden do día. Votas a favor? Queda incluída no orden do día. Ben, pois sometemos, polo tanto, a moción, vou a dar lectura. Trouxa fotocopiada, polo menos, para poder... Non, vou a facer a viva voz, para... tal e como se prevé no regulamento Eso deste non Concello. ten nada que ver cos datos que lle faltaban, non? Traelos e facilitar o traballo da corporación que fotocopiar non dependía dos datos, non? Non, vamos a ver, facilitar... É unha broma para que teña vostede claro o difícil que nos fai o traballo vostede pola súa falta de dedicación. Non, mire, o difícil que nos fai vostede o traballo, pois, por exemplo, dándonos a liquidación da conta, pois 2 días antes do pleno, agotando todos os plazos e sin darnos traslado anteriormente. Eso tamén, ter que preparar todos os temas, pois con esa falta de antelación e agotando todos os plazos, igual que para a convocatoria das comisións informativas, é o que fai este goberno, co cual, oiga, permítelo a lei, usted faino, a nós permítenos a lei, pois nós facémolo tamén. Mire, xa lle digo, se quere entrar nesa guerra podemos discutir, pero volvemos a recordarlle que despois de 2 meses só traen ustedes un único punto na orden do día deste pleno ordinario. Como decíamos, presentamos dende o Grupo Popular do Concello de Silleda a moción relativa ao financiamento estatal do sistema de atención á dependencia de Galicia, e na exposición de motivos decimos que a Comunidade Autónoma de Galicia é a segunda con maior índice de envellecemento de España por detrás de Asturias e a terceira con a maior tasa de dependencia, só superada por esta rexión e a de Castela e León. Froito desta situación, o noso territorio conta na actualidade con 77.000 persoas adheridas ao sistema de atención á dependencia, das que 23.765 pertencen á provincia de Pontevedra, o que dá boa mostra, ante estas elevadas cifras, da importancia deste servicio público. Dito sistema, xestionado pola Xunta de Galicia, está a sufrir desde hai máis de 15 anos un grave problema de infrafinanciamento polos incumplimentos constantes e reiterados por parte do Goberno de España, que non está a abonar en ningún exercicio o 50% do custe deste sistema, que é o que aparece especificamente recollido na lei aprobada no ano 2006 baixo o mandato do presidente socialista José Luis Rodríguez Zapatero. Como consecuencia delo, o Goberno galego ten asumido e adiantado un montante total de 2.500 millóns de euros pola atención ás persoas dependentes da nosa comunidade desde o ano 2009 que lle correspondería pagar ao Estado. Esta débeda, no que se refire á provincia de Pontevedra, sitúase arredor dos 771 millóns de euros. 58,1 millóns de euros corresponderíanlle á comarca de Odeza. E, según as últimas estimacións que podemos facer, o Concello de Silleda corresponderíanlle 7,2 millóns de euros. Ante esta situación, a conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, reclamou hai uns días no marco do Consello Territorial de Servicios Sociais presidido polo ministro Pablo Agustín Dui, que se pague esta débeda histórica con Galicia e tamén que, de aquí en diante, o Estado cumpra o financiamento recollido na Lei de Dependencia e abone todos os exercicios o 50% das prestacións.
Dende o Partido Popular de Silleda respaldamos absolutamente estas demandas da titular autonómica e da Xunta de Galicia, posto que os esforzos que está a realizar nesta materia o Goberno autonómico para seguir mellorando a atención ás persoas dependentes vense cercenados e limitados polos problemas de financiamento que xera o Goberno de España cos seus incumplimentos, ao non dispoñer dos fondos suficientes, necesarios e amparados pola legislación. Paralelamente, temos que lamentar que a situación do financiamento do sistema de atención á dependencia por parte do Executivo Central está cada día máis lonxe de mellorar e os recurtes nas súas achegas están a ser unha constante. Así, o Estado sufragou no ano 2023 o 40% do custe deste sistema, incumplindo en calquer caso coa súa obriga de que sexa exactamente a metade, pero que no ano 2024 o destino de cartos a prol da comunidade autónoma reduciuse ao 34,9%. Ademais, as perspectivas son aínda peores para o presente 2025 como consecuencia da falta de orzamentos xerais do Estado e do funcionamento coas contas prorrogadas de 2023, unha cuestión que é exclusiva responsabilidade do PSOE e dos seus socios de coalición e de goberno. Tamén temos que lamentar do mesmo xeito que a Consellería de Política Social e Igualdade as novas medidas que trata de implantar o Goberno de España sen asumir a súa parte de financiamento e deixando as mesmas ao pago íntegro por parte das comunidades autónomas. Así, concordamos, e así o defendemos sempre, na necesidade de ampliar e universalizar a teleasistencia ou o servicio de axuda no fogar, pero, lóxicamente, coa correspondente achega orzamentaria para que non se recaia só nos petos da Xunta e dos concellos pontevedreses e galegos. De feito, desde o PP temos que lamentar as excusas peregrinas, justificacións e erradas comparativas económicas ofrecidas polo Ministro de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2023 para tratar de defender as achegas do Goberno de España malia non cumprir reiteradamente co financiamento da atención á dependencia e das demais atencións sociais e para non comprometerse nin co pago das cantidades adevedadas nin cos fondos necesarios para o futuro. Pola contra, e malia as dificultades xeradas por este infrafinanciamento estatal, queremos destacar os esforzos que está a facer a Xunta de Galicia nesta materia, aínda que as dificultades económicas provocadas polo Goberno de España estean a ser notorias polos incumplimentos e os recurtes na transferencia de fondos que nos corresponden para esta área. Así, valoramos moi positivamente do Goberno galego a recente aprobación dun plan de choque dotado con 90 millóns de euros para efectuar a resolución das concesións de axudas para a dependencia nun plazo nunca superior aos 6 meses, que é o recollido na lei, e tamén outras medidas moi acaídas para os cidadáns, como a posta en marcha do bono cuidado no fogar, que facilita unha axuda de 5.000 euros para a atención a estas persoas, ou as achegas directas para o pago dunha praza de residencia ou dun centro de día ou para a contratación dun cuidador. En todo caso, estes avances precisan ser implementados de xeito decidido por parte do Goberno de España co cumprimento retroactivo, exhaustivo e constante do financiamento da atención á dependencia e das demais prestacións e servicios sociais nas que ten competencias. Por todo isto, o Grupo Partido Popular no Concello de Silleda presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, reclamar ao Goberno de España, a través do Ministerio de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2023, o pago da débeda histórica do sistema de atención á dependencia en base ao recollido na lei deste ámbito, aprobado no ano 2026, e que ascende a 2.500 millóns de euros para a Comunidade Autónoma de Galicia, dos que 771 millóns de euros correspóndense coa provincia de Pontevedra, 58,1 deses a comarca do Deza e, según as extrapolacións que fixemos, 7,2 millóns de euros corresponderíanlle ao Concello de Silleda. Exixirlle ao Goberno de España que dende o presente ano 2025 cumpla co financiamento do sistema de atención á dependencia de Galicia que pola mencionada normativa obriga a chegar o 50% do seu custo total. E, terceiro, demandarlle ao Goberno de España que cese de inmediato nos seus recurtes as achegas de Galicia para sufragar o sistema de atención á dependencia tras diminuíla en máis de 5 puntos porcentuais entre os anos 2023 e 2024. Como decimos, é unha moción, entendemos que bastante clara. O voceiro do Bloque Nacionalista Galego no anterior pleno decía que non sabía exactamente cal era a cantidade que tiña que achegar o Estado, ese o porcentaxe que marca a lei, que se lle dixo no anterior pleno, que estábamos falando do 50% do custe, e as achegas que se fixeron tanto no 2023 como no 2024 que se veñen reducindo o porcentaxe, así como os distintos cantidades,
entendemos que son necesarias para poder financiar ese servicio tan necesario para os nosos veciños, que lle está supoñendo pois, un coste importante o Concello, e, por lo tanto, entendemos que ningún problema habrá entre as distintas forzas políticas en solicitarlle ao Goberno do Estado que cumpla con aquelo o que lle obliga a lei e que está cifrado, como dixemos, en distintas magnitudes para a Xunta, para a provincia, para a comarca e, sobre todo, para o Concello, en que pois, se poda facerse frente e que se poda trasladar dende o Goberno da Nación pois eses 7,2 millóns de euros que serían tan necesarias para as arcas do Concello de Silleda para poder afrontar os gastos e paliar pois, todo o exceso de gastos que tuvo que facer nos anos pasados. Ben, por parte do BNG. Bueno, esta moción, pois, a ver así, que sorpresa, o sea, a publicidade do PP xa non chega só pola Televisión de Galicia, pola Radio Galega, polos xornais, agora nos chega polos plenos as actuacións todas que fai a Conselleira de Política Social. Moitísimas cousas que decir. A ver, eu o que entendo, polo menos no noso caso no de Silleda, é que a Xunta non adiantou nada. Se alguén adiantou algo aquí, son os concellos que están soportando esta situación. Entonces, a Xunta aquí non fixo unha labor extraordinaria, ni polo que sabemos, polo menos nas cifras de Silleda destes 2 últimos anos, que son as que coñecemos nós, a Xunta aquí non puxo nada, ao contrario. Despreocúpase do problema, o Concello ten que ofrecer o servizo, que se pelexen os demais. Despois, falar de infrafinanciamento, falar de que o Estado non nos dá o que nos merecemos, co que podemos estar de acordo, pero decir que a Xunta aquí cumple, pois, hombre, hai que pedirlle o mismo a todos, non? O sea, quero decir, pedámoslle tamén á Xunta porque nos ten un imposto revolucionario que se chama o canon para manter a galiña azul, que con eses cartos pois, poderíanse facer cousas. O Concello, e por que ten o Concello que manter eso? Por que ten o Concello que manter os centros de saúde? Por que ten o Concello que manter o colexio? Falemos desas cousas, non son cousas que deba facer os concellos, e os concellos están ofrecendo fora do que marca a lei. Temos casos moi flagrantes nesta comarca que se denunciaban fai pouco na prensa, o que sucede no punto de atención á infancia de Rodeiro, o que sucede en Agolada, que a Xunta diga, veña aquí a sacar peito de que está cumprindo coa financiación aos concellos, para nada, está aquí esquilmando os concellos. Por certo, xogando a un xogo de financiar os concellos mediante, en vez de ter un reparto xusto e equitativo, mediante subvencións, por concorrencia competitiva, parece isto a sabana tirando unha peza de carne e que salten os animales a por eles, en lugar de facer un reparto lóxico, xusto e equitativo en función de criterios que se podían acordar, como poboación, territorio, envellecemento, etc. Despois máis cousas, o sea, que dixo tantas cousas, falar de dependencia cando é a Xunta, o sea, a Xunta pon o que ten que poñer e recoñece a dependencia en tempo e todo o mundo está, polo menos, ten recoñecida en tempo a dependencia para despois poder exercer os seus dereitos. Non, canto está tardando a Xunta de media en recoñecer a dependencia? Cantos meses, canta xente morre á espera de que lle recoñezan a dependencia por culpa da Xunta? E iso non é a culpa do Estado, esa é a Xunta que ten pouca xente traballando facendo eso, porque desde logo non é unha prioridade. Nós estamos de acordo en que o Estado ten que asumir a súa parte, e é verdad, recoñecemos que a lei di que o Estado ten que asumir o 50% do custo da lei de dependencia, pero todas as partes teñen que asumir o seu custo, e haberá que botar contas serias, ver canto puxo os concellos, canto puxo a Xunta, canto puxo o Estado, e botar solucións, pero desde logo o Concello non ten que poñer nada nese tema, non debería ter que poñer nada. E non é só unha cousa do Estado, tamén da Xunta, e fagamos contas de todo o que nos debe, tanto a Xunta como o Estado, que estamos de acordo neso. Nós estamos a favor de que tanto a Xunta como o Estado nos recoñezan todo o que nos deben de todos os, non sei cal é o nome técnico, pero as competencias impropias que asumimos os concellos. Fagamos contas de todo eso, seguramente pódese facer dos últimos 10 anos, de cantos custos asumimos que non nos correspondían, mandámoslo para arriba, e entre Xunta e Estado que se aclaren, pero teñenos que devolver todo eso. Está de acordo con eso?
Nós sí. Bueno, vou empezar a facer, primeiro, antes de entrar no debate, por certo, Xerardo, teño que dicir públicamente, coincido nunha parte moi importante da túa intervención, por tanto non o vou a repetir, pero sí que cando nos acusa o Concello do Partido Popular de que vimos aquí con un único punto do día, pois eu espero que o entenda dentro un par de días as razóns de por qué. Recordolle que os plenos se convocan sempre con 2 días de antelación, é o que marca a lei, e xusto despois da celebración das comisións informativas, polo tanto, vostede tivo a información da liquidación no tempo e na forma que o tivo durante os últimos 8 anos. Eso non o exime de que me sorprende de que ven vostede aquí con un panfleto publicitario da Xunta de Galicia, a pouco máis lle faltaba o resto do Partido Popular pois aplaudirlle con cada cuestión que iba nomeando, porque parecía máis ben un mitin en defensa do Partido Popular que unha moción seria de un concelleiro deste Concello. Teño que decir que vostedes aquí esquecen unha cousa importante e antes, como xa nos imaginábamos que iba a presentar esta moción, porque vimos que se estaba presentando nos concellos da zona, nos concellos da provincia, supoñíamos que se iba a poñer aquí, por iso lle dixen eu que recordara ben esa cantidade antes. Antes lle dixe, recorde vostede esta frase, 800.000 euros de coste e solamente 400.000 euros de ingresos por parte da Xunta de Galicia. Non me confundín moito, é dicir, non me confundín nada, máis ben. Presentou o que esperábamos que fixera. Volve de novo a mentir, porque realmente eu creo que estes cálculos non os fixeron a vostedes procesos, sino que os fixeron para todos os concellos de Galicia, e, por tanto, hai concellos que xa hai días que presentaron esta moción e que dispoñan destes cálculos feitos para esta moción por parte do seu partido político. Por lo tanto, non engañe, traballo un poquinho máis e deixa de engañarnos. Pero se vamos ao fondo da cuestión, eu antes o expliquei de maneira somera, pero quero facelo mellor aquí, neste caso, é que realmente a Xunta de Galicia, o Estado, dame igual. O que están é obligando o Concello de Silleda a adiantar unhos cartos que son seus, que están nos obligando a asumir unha competencia que non nos é propia, e nos están obligando a ofrecer un servicio sen darnos a dotación económica suficiente. Ben, pois a Xunta de Galicia di que non pode darnos máis cartos porque o Estado non llos paga, por que nos aplica a mesma medicina e nos adianta os nosos cartos e nos fai pagar a nos? Por que a súa Xunta de Galicia, que tanto defende, non dá un golpe encima da mesa e di, pois o Estado non nos está pagando, pero nós, que somos tan vós e podemos presumir tanto do que facemos para a dependencia, non adiantamos os cartos para os concellos? Por que non fan eso? E non veñen aquí a traer mocións oportunistas, mocións partidistas, na que vostede ten eses 5 minutos de gloria de ler un texto que lle teñen preparado para demostrar que algo fai polos silledenses, cando realmente o que teña que estar facendo vostede era exixíndolle ao señor Rueda que pague o que nos deben. E ademais, vou ir a máis. Eu non sei, en esa moción non lle puxeron, pero constame que están habendo negociacións moi claras e moi avanzadas entre a FEGAMP e a Xunta de Galicia. E, polo tanto, pois, se esas negociacións chegan a bo porto, como todos os alcaldes e alcaldesas por riba de cores políticas esperamos, van a supor un incremento dos recursos económicos para o SAF. Polo tanto, eu creo que, en este caso, deberíamos mudar esta moción que vostede presenta e cambiala por unha moción na que xuntos todos nos lle exixíramos tanto ao Goberno de España como a Xunta de Galicia que faciliten a este Concello os recursos que lle deben ambas as dúas administracións. Ambas as dúas administracións. Facelo solo exixíndolle ao Goberno de España sería caer nunha cuestión oportunista e partidista. E eu lle digo, ademais, que estou disposta a poñer encima da mesa unha emenda
a totalidade da moción na que recollamos entre todos xuntos nós a exixencia que vostede fai o Goberno de España, pero que recollamos tamén a exixencia de que a Xunta de Galicia asuma os gastos que estamos pagando da Galiña Azul, que asuma a titularidade do Centro de Saúde da Bandeira, que asuma o tema de todo o mantemento dos centros escolares. Que máis cosas podemos incluir? Que se vos ocurra a todos nós que podemos incluir que estamos pagando nós que non son competencia nosa? E non teño moito máis que decir. Se acepta esa enmienda, por suposto, estes puntos os incluiremos. Bueno, a verdade que non esperábamos outra resposta, non? Usted venos a falar de propaganda, de oportunista, de partidista. Foi algo que xa saleu nos últimos plenos, como decimos, e que incluso se puso outro no pleno anterior e que realmente o voceiro do BNG pois non sabía canto correspondía ou canto era esa financiación que lle correspondía ao Estado, por iso a traemos para que sepa realmente o que lle corresponde. Fálanos vostede de mentir, de que estas mocións se presentaban en moitos outros concellos e tal. Oiga, gustaríame que me diga usted en cantos concellos se presentaron da provincia de Pontevedra, porque xa que di que estamos mentindo e que presentaron fai varios días, eu non teño esa noticia. E xa lle digo que tuvemos que esperar polos cálculos relativos ao Concello de Silleda que nos tiñamos desglosados. En calquer caso, bueno, ven usted co mismo de sempre, non? Como lle estamos pedindo algo ao Goberno do Estado, pois non lle interesa. O certo é que aquí hai dúas cuestións. Usted ven dicindo ou falando en contra da Xunta de Galicia neste tema, e dende o Bloque Nacionalista Galego se falaba dos plazos para facer a valoración de dependencia. Como se dixo na exposición de motivos, este ano incrementanse 90 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia para conseguir facer esas valoracións de dependencia no plazo que marca a lei, que son os 6 meses. Pero que nos anos anteriores estiveronse incrementando o precio por hora do SAF, a aportación que facía a Xunta. E a Xunta ten unha aportación marcada nesa lei de dependencia que está cumplindo, e frente a ese cumplimento que está facendo por parte da Xunta de Galicia e intentando pois achegar cada ano máis recursos, como estamos dicindo, aumentando o precio do SAF e tamén con eses 90 millóns de euros para conseguir facer as valoracións de dependencia no plazo que marca a lei, pois o que vemos é que por parte do Goberno do Estado, ese Goberno do Estado que se vende como Goberno social, como Goberno da xente, como Goberno que ven a solucionar todos os problemas, o que estamos vendo é que hai un retroceso nesa financiación. E esa é a realidade, e eses son os números. Usted pode vir aquí a decirnos o que queira, pero o certo é que porcentualmente baixou a aportación que se fixo no ano 2023 a que se fixo no ano 2024. E é algo tan sencillo como que lle estamos pedindo, non lle estamos pedindo que nos dé algo que non corresponde ou algo que non este acordado. Porque usted venos a falar das galiñas azules, venos a falar dos centros de saúde, pero eso é algo que estaba consensuado cos concellos e que se asume polos concellos cando se implementan eses servicios. Sin embargo, neste caso, o que temos é un problema de que hai unha aportación marcada por lei que lle corresponde ao Estado para este servicio que non se está cumplindo. E o único que lle pedimos é que nos apoyen en reclamar que o Estado cumpla con eso que lle marca a lei. Bueno, parece que eso tampouco lles parece a vostedes ben. É dicir, ese 7,2 millóns de euros que tería de déficit o Goberno de Silleda en relación con esta prestación de servicio por parte do Estado non lle parece ben. Oiga, pois bueno, e sin embargo quere que lle pidamos á Xunta de Galicia que poña os 7,2 millóns de euros que non pon o Goberno do Estado. Home, isto parece un pouco xa unha tomadura de pelo. Eu creo que polo menos temos que intentar pedirllo a quen lles corresponde e a quen non está cumplindo con esas aportacións. Eu non lle vexo ningún problema a que ustedes lle pidan ao Estado que o Goberno lle dé os cartos que a lei lle exixe que lle ten que dar. Supoño que é mellor para vostedes, suponlle moito esforzo pedirlle ao Estado esa cuestión.
Evidentemente, pois, home, a mellor os seus xefes non lle gusta que lle pidan, pero os veciños de Sieda merecen que se lle den eses cartos que por lei están obligados a darle. É tan sencillo como eso. Alá ustedes verán o que fan. Se lle queren reclamar a xente que non está facendo e poñendo os cartos que lle corresponden, que ellos den os veciños de Sieda, ou si prefieren seguir defendendo as súas cores políticas. Por parte do Venero? Sí, simplemente para rematar, insistimos en que así nos términos nos que está, sobre todo pola exposición de motivos, o que nos parece un panfleto publicitario do PP, outro máis, e nós o que lle instaríamos é a que pedirlle a Xunta, en vez de darlle cartos, en gastar cartos en regalarlos a tanto problemas que teñen de financiamento a determinados medios de comunicación, destinen eses cartos a, por exemplo, a poñer máis plazas de Galiña Azul en Silleda, que hai moitos pais e nais que quedan sin praza todos os anos porque non incrementan as prazas. Destinen eses cartos a mellorar os centros de saúde, como o Centro de Saúde de Silleda ou da Bandeira, que están como no estado no que están porque a Xunta non fai nada. Iso todo, por certo, pude yo decir outro día a Rueda, nesa reunión que tiveron no Parlamento Galego, esa foto vergoñenta que se foron sacar para defender Altri. A verdade é que iso vaille perseguir durante moito tempo, pero nesas reunións vergoñentas que teñen pode pedirlle eso. Tamén lle pode pedir, por exemplo, para engadir aquela lista de cousas que nos teñen que poñer, que nos orzamentos da Xunta si lle dá pareza. Silleda, que é un municipio con casi 9.000 habitantes, pois que si lle dá pareza, como lle corresponde, a pesar de non ter a cor política da Xunta, como se sucede con a Estrada, con Lalín. Eses concellos sí que teñen grandes proxectos e nós sempre desaparecidos. Por certo, e por último, dixo que os concellos cando aceptan ter unha Galiña Azul, aceptan a cofinanciación. Vamos, que aquí parece que a memoria é leve, eu son novo, pero eu teño memoria. Eu recórdome que a Galiña Azul, o que empezou sendo unha galescola do goberno bipartito que puxo aquí a consellería, non me recordo que consellería era, pero puxo o goberno bipartito, vamos a dicilo, puxo o bloque aquí a galescola, e a galescola era gratuita para o concello. Eso de que aquí os concellos aceptaron, deso nada. Eso foi unha modificación que fixestes despois, non sei en que ano, e obrigastes aos concellos ou eso ou nada. Pero aquí o sistema de galiñas azuis de galescolas, que son os que son, ese nombre é horroroso tamén, o sistema de galescolas era un sistema gratuito para os concellos, que puxo o bipartito no ano 2008, se non recordo, 2007. O sea que vamos a ter memoria e decir as cousas claras. Ben, eu engado unha cousa máis ao que dixo ahora Gerardo, porque foi Silleda precisamente o concello que liderou o recurso contra o canon da Galiña Azul. Parece que vostede todas estas cosas sonan lonxe, pero sí que é certo, fomos nós, o Concello de Silleda, quen liderou a loita contra a Xunta de Galicia pola imposición do canon da Galiña Azul. Mire, eu non estou, ni me debo a un partido político como vostede, eu me debo aos veciños e veciñas de Silleda. Pero sí que é certo que o que lle estou poñendo aquí encima da mesa é que lle acepto as propostas que vostede plantexa sempre cando fagamos unha emenda a totalidade e incluamos tamén as reclamacións que se ten que facer a Xunta de Galicia. Todas. Se queren facemos un receso, facemos un pensamento común, poñemos todas as que temos que reclamar a Xunta de Galicia e a partir de aí aprobamos por unanimidade esta moción. Non me estou negando a exigir ao goberno nada, porque, repítolle, eu, a diferencia de outros a que me debo é aos veciños de Silleda, porque a min se me caería a cara de vergonza traer unha moción en esos termos como vostede acaba de traer aquí. Unha moción pensada solamente pensada cun pensamento de política nacional, sen importarlle nada o que sucede aquí. Por lo tanto, eu instolle a que vostede acepte a corrección desta moción, de facer unha emenda a totalidade e incluir máis, unha emenda de adicción, e incluir aí máis asuntos que se poden tocar, senón nós esta moción non a podemos votar nos seus termos. Ten turno para peche do debate. Sí. Bueno, vamos a ver. Que usted diga que traemos aquí en clave política nacional cando que estamos pedindo é que se lle den
ou que se transfieran eses cartos que corresponden aos veciños de Silleda precisamente por infrafinanciamento, polo que non se está cumplindo polo Goberno do Estado, bueno, pois hai unha proposta concreta para os veciños de Silleda. Bueno, volve usted o mismo. Di usted de facer un receso. Home, de canto tempo quere usted o receso? Porque se temos que abordar todas esas cuestións de maneira rigurosa e vendo todos eses acordos como usted nos di, oiga, ao mellor o receso vai a durar varias horas. Claro. Non temos ningún inconveniente. Sí, non, oiga, ao mellor é o que usted está pedindo. Mire, traballen ustedes unha moción, tráigana, díganos exactamente no que se está incumplindo por parte da Xunta de Galicia, e entonces valoraremos se a incluímos ou non. Intentar opoñerse a esta petición que estamos facendo, metendo cousas que non teñen nada que ver ca moción, oiga, alá ustedes verán o que están facendo. Isto, bueno, como decimos, cando non teñen moito por onde salir, ustedes venennos aquí con 50 cousas e sempre con algún problema que asunta. Pero aquí hai unha cuestión clara. Hai unha falta de financiación por parte do Estado para o tema do SAF. E usted estáse queixando continuamente de que está poñendo cartos no SAF. O único que estamos pedindo é que o Goberno do Estado poña as cantidades que ten que poñer. Sinxelo. Quere que nos sentemos para falar desas outras cuestións para reclamarlle a Xunta? Sin ningún problema. Pero mire, non intente confundir como está intentando facer hoxe con todas as cousas en relación cas cuestións que veñen aquí ao Pleno, igual que se intenta falar desde o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, como sempre, veñen ustedes con temas vergoñentos, ca foto vergoñenta, con non sei que, mire, se quere falar dese tema, falamos dese tema. Foto vergoñenta? En ningún caso. En ningún caso. Aquí, o único que hai é, como quedou demostrado outro día no debate parlamentario, dúas forzas que antes das eleccións, para intentar gañar 4 votos, póñense os pés da xente que despois vilipendian deses grandes empresarios, o sea, eses que eran demos antes de 2 meses das eleccións, como xente de grandes compañías textiles, ustedes iban a facerlle a ola e a besarlle os pés. O día seguinte, cando perderon, xa deixaron de ser eses grandes homes. Esa é a política do Bloque. Nos, o único que estamos defendendo, non estamos defendendo a ninguna compañía. O que estamos defendendo é que ustedes coñecían o proxecto, como quedou en evidencia outro día, incluso cunha moción do Partido Socialista, dunha proposta non de lei do Partido Socialista no Parlamento, onde se facía referencia a esas dúas plantas, e o que estamos dicindo é que o que non se pode facer é unha compañía que, en principio, están cumplindo con todos os requisitos legais. Estamos tratando outra moción ou estamos tratando outro asunto? Digo, mire, é que uns poden falar e outros non. Non, podemos falar, pero digo porque tamén estaba no paquete de posibles mocións que usted podría presentar aquí. É que vamos a ver, nos vimos a falar dunha moción e ustedes veñen a falar de outras cousas. Cando nos falamos de outras cousas, córtasenos. Cando falan ustedes, poden falar. Entonces, o único que defendemos é que calquera empresa que cumpla a lei se pode implantar. Non é ninguna vergonza. É simplemente cumplir ca lei, nada máis e nada menos. Pero bueno, como decimos, o único que estamos pedindo aquí é algo que é beneficioso para os veciños de Silleda e algo moi simple, que o Estado poña o 50% do que lle corresponde e o que ven obligado pola lei de dependencia, que ven reducindo nos últimos anos, 2023 o 40% do custe, 2024 o 34,9%, se non me falla a tal. Estimado máis ou menos en 7,2 millóns de euros o que lle corresponde aos veciños de Silleda. Queren ustedes pedirlo? Voten a favor. Non lle queren pedir e queren penalizar os cidadáns de Silleda sin pedirlles ao Goberno do Estado? Pois alá ustedes. Nós o que estamos pedindo é que o Estado cumpla e que se deixe de facer propaganda, como ven facendo continuamente, cos cuestións sociales e que despois non cumplan co que teñen que cumplir. A ver, señor Ignacio, xa vamos a dar paso a votación sen moito máis. Quédame claro que non acepta unha emenda á moción.
E por iso lle pedíamos que presente vostede as cousas antes para que nos dé tempo de estudialas e poder facerlle un plantexamento. Se non nos obliga a pedir facer un receso, o que tamén se nega, pero non hai ningún tipo de problema. Seguiremos traballando e vamos a votar entonces a votos esta moción. Votos a favor o que plantea usted non é unha emenda. Unha emenda? Non é unha emenda. Unha emenda de adición. Votos a favor da proposta? Non é unha emenda. Votos a favor da proposta? Votos a favor do Partido Popular? Abstencións? Votos en contra? Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galega votan en contra. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é rogo se pregunta. Sí. Sí. Ben, logo este receso vamos entón a seguir co orden do día, que xa non sei onde teño, pero rogo se preguntas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Está unha farola. Farola é xusto antes de chegar ao núcleo do Castro, no paso de Cebra, que hai un paso elevado. Temos outra na parte posterior aquí tamén do Concello, ao lado dunha nave que tamén leva moitísimo tempo aí sin repoñer. Sí, aí detrás, sí. E despois tamén hai moitas queixas dos veciños de Bandeira en relación co calexón da iglesia, porque leva bastante tempo sin luz e bueno, entendemos que de acordo co que era o contrato de iluminación do Concello, pois estas situacións non deberán demorarse durante
tempo. Gustaríanos saber que está pasando cos contedores marrón, porque sí que se está queixando algunha xente que parece ser que o retiraron, outros reubicáronse, pero parece ser que algúns que se retiraron. Entonces, bueno, pues saber exactamente que o que está pasando con estes contedores. Gustaríanos tamén, porque hai unha persona dedicada á xestión de redes e prensa no Concello, que se nos aclarase se esta persoa dedicada á xestión de redes e tal, pois é unha persoa dedicada á xestión de redes do grupo de goberno ou é de todo o Concello, porque estamos detectando determinadas cuestións nas publicacións pois que non nos parecen correctas. Despois tamén que se nos aclarase en relación pois cun contrato que se firmou no que está pois tamén involucrada unha empresa como é Ineco, que é bastante conocida nos últimos tempos polos seus polas súas desviacións ca contratación de algunhas persoas, pois que se nos aclaren exactamente cales son o contido dese contrato e realmente pois as cuestións, porque desas mocións que ustedes pois nos reprochan, nos tildan, nos din que traemos aquí pero que non valen para nada, que ustedes fan e despois creo recordar que xa fai varios meses que trouxemos unha en relación cos problemas de accesibilidade do Concello, que se quedaron de facer determinados traballos nun plazo de tempo e que a día de hoxe siguen sin estar feitos. E, sin embargo, pois este contrato entendemos que non vai a dar solución tampouco ás cuestións que planteábamos naquela moción. Entendemos que é unha cuestión grave, entendemos que foi un mandato que se lle dou por parte de toda a corporación ao grupo de goberno elaborar eses traballos e a día de hoxe seguimos sin telos e os nosos veciños, pois que teñen problemas de mobilidade reducida, siguen sufrindo estes problemas. Por lo tanto, que se nos aclaren as cuestións en relación, primeiro, ca contratación desta empresa, con unhas actitudes bastante graves e segundo, en relación co estado daquelas encomendas que tiña este grupo de goberno para facer eses traballos en relación cas persoas de mobilidade reducida. Por parte do BNG? O primeiro que queremos facer referencia é preguntar se colaborar cos colectivos e enviarlle a factura das carpas, porque, claro, din que non son como o Partido Popular, pero parece que cada vez se parecen máis con isto de enviar as cartas das facturas dos Sergas. En segundo lugar, respecto ás obras dos edificios en vivendas privadas, a veciñanza estáse queixando de que non se establecen pasos alternativos e a veces danse situacións perigosas. Un exemplo é a rehabilitación do edificio que está na Rúa Progreso, seguidamente daqui, onde está o mural de Alonso Ríos. Estes días, pois, víronse dúas grúas de grandes dimensións movéndose pola Rúa Progreso sin moito control tanto para os vehículos como para os peóns. Entón, preguntamos se van tomar medidas para garantir esa seguridade. Despois, outra petición que facemos é a instalación dun contedor na praia fluvial de Cira. Non sei se acostuman soamente poñelo en época do verán, pero, bueno, temos que contar con que a veces a xente pois non é moi respetuosa, entón polo menos que non sexa porque non ten un espazo onde tirar os refugallos. E tamén a todo isto, pois non só que o coloquen, senón que se preocupen de ir vaciálo regularmente, a diferenza do que sucede pois noutros sitios turísticos como é a fervenza do Toxa. E despois, respecto á mellora urbana na vila de Silleda, temos varias reclamacións. Volvemos a reclamar unha vez máis que se mellore a seguridade e a iluminación nos pasos de peóns que están diante do Maril, que é bastante perigoso, especialmente de noite. Tamén que se pinten as rúas que están alrededor da Praza do Outeiro, porque ali hai un cruce que é unha confusión total, non se entende ben quen ten a prioridade, non hai visibilidade para os coches que se incorporan, onde a Fristería Carmiña tampouco, e de noite pois apenas se ve. Esperemos que tamén no informe que contrataron para indicarlle as zonas oscuras, pois a ver se tamén falan desta praza.
Despois preguntamos se teñen pensado retirar os dispensadores de xel hidroalcohólico que se colocaron durante a pandemia ou se xa forman parte da decoración do casco urbano. E tamén se teñen pensado facer algunha acción para diminuir as cacas de can nas aceras, máis alá de colocar unha serie de pegatinas no chan, non sei, dicimos algo así como limpalas ou algo. E, por último, queremos saber cal é a situación dos valados na rúa Alfonso Trabazo que denunciamos e que recordamos que hai meses que se aprobou unha moción do BNG que urxía solucionar este asunto. Non sei se está facendo algo ou se ten previsto facer algo. Vou intentar dar resposta a todo e as que non sea capaz, pois mandaremos por escrito, pero en principio sobre as 3 farolas que reclamaba o Partido Popular, a primeira delas en O Castro é unha farola que caeu por un accidente dun vehículo. Se nos puxemos en contacto ca Diputación de Pontevedra, foi trasladado o problema ao responsable da zona, estábamos co tema todo dos seguros. Na parte posterior do Concello tamén foi o mismo, caeu, tirou esa farola un camión a semana pasada, xa está a Seguida e Luz traballando para a súa reposición, pero temos que facernos de novo con un elemento para poder recolocar. E sobre as queixas do Callejón da Bandeira, indicarlle que xa está solucionado. Aí temos lanzado, bueno, se solucionou de maneira provisional, temos lanzado un contrato para mellorar a iluminación desa zona. Explícolles por que estaba ese callejón sen luz. Pois a instalación eléctrica dese callejón estaba conectado ao cuadro vello da obra que se fixo aí na Plaza da Bandeira. Era unha conexión totalmente irregular que os técnicos non detectaran, que no momento que fixemos o cambio de iluminación para o lumeado novo foi cando saltou, e estamos buscando unha solución definitiva para que non volva a pasar nunca máis isto. Si que aí, neste caso, teño que trasladar as miñas disculpas aos usuarios dese callejón, porque sí que é certo que hasta que fomos capaces de buscar unha solución alternativa mentras non teñamos a definitiva para elo, pois foi bastante complicado. Sobre os contenedores marróns non se retirou ningún. Non nos consta ninguna retirada de contenedores. Como? Roubaron un. E que foi reposto, o sea que non temos ningún problema. As xestións das redes sociales, unha persona que está contratada a través do teu primeiro emprego da Diputación de Pontevedra e a mesma que está traballando dende fai cantos meses, Mónica? 6 meses. Polo tanto, non houve nunca ninguna incidencia, non sei a que incidencia está vostede referindo. En relación ao contrato do INECO, é que non ve como vostede lle gusta tanto facer política a nivel nacional nun concello local. Non estamos contratando INECO. É un convenio de colaboración e van a vir aquí voluntarios de INECO a facer tarefas de formación digital no rural. Por tanto, non confundo os termos, nin quera aquí mal meter, porque a verdade é que queda vostede bastante mal. Respecto á accesibilidade do Concello, eu voume referir tamén, porque creo que tamén o comentaban comentou unha concelleira do BNG. En este momento estamos, fixemos un contrato coa universidade, con varias arquitectas urbanistas que están traballando nun proxecto da Universidade da Coruña. É un proxecto para tratar o urbanismo dende unha perspectiva de género. É un proxecto que vai a ter como eixo central pois a seguridade e a accesibilidade de todo o noso concello. Vamos a analizar todas as luces, a ampliación de zonas peatonales, incluir aí un análisis das necesidades dos coidados e dos coidadores a través da participación cidadá. É un proxecto que se vai a desenvolver antes deste verán, ten 4 fases. A primeira fase é a preparación do marco teórico e a metodoloxía que se ten que aplicar dentro deste proxecto. A segunda fase é a toma de datos e o análisis territorial, onde vamos a facer un mapeo cos ciudadanos de Silleda con visitas presenciais e unha observación participativa non solamente do que pode estar en este momento deficitario, sino tamén daquelas zonas que son positivas e que lle gustan a xente para poder trasladalas a todo o territorio. E logo xa haberá unha terceira fase que será de diagnóstico final,
onde se farán diversas entrevistas ás veciños e veciñas de Silleda e unha cuarta fase con material divulgativo. É dicir, non estamos facendo un simple proxecto de accesibilidade en aceras, sino que vamos a ir moito máis alá para facer desta vila unha vila na que todas as persoas podan vivir moito mellor, podan ter mellor servicio de accesibilidade, mellor servicio para o cuidado e mellor seguridade no caso de calquer tipo de colectivo, como poden ser as mulleres, os maiores, os cuidadores, as persoas con diversidade. Vamos a ampliar un poquinho máis ese primeiro proxecto que se fixera solamente de accesibilidade para persoas con discapacidade. En relación ás consultas que fai o BNG, colaborar cos colectivos non é enviar as facturas das carpas, como se fóramos os Sergas, pero sí que é certo que en este caso, e sei ao caso que se refire, se enviou porque no momento de que a unha persona, no momento, si queres aclarar o tipo, desaclarar. Sí, vale, perfecto. Vale. Si podo, me gustaría aclararlo, porque a través desa pregunta agora pois acabo de descubrir de onde ven o tema das carpas. Eu mandei esa factura a unha persoa dun colectivo, non a un colectivo, para aclarar unha serie de cousas, porque foi con esa persoa que eu me sentei. Non o mandei a un colectivo e menos con ánimo de nada. E normalmente o que solemos facer dende a Consellería de Cultura e aquí nesta corporación hai incluso concelleiros que forman parte de algún colectivo, pois cando temos reunións con eles, a mí me gusta aclarar todo o que se fai da aportación do Concello, que non son cartos meus nin dos que estamos aquí, senón de todos os veciños e veciñas de Silleda. E creo que tamén por transparencia se debe decir o que se aporta a cada evento. E lamentar pois que se entendera de outra maneira, pero eu non lle mandei esa factura a un colectivo, lle mandei a unha persoa dese colectivo que ao parecer, polo que se ve, pois a debeu de reenviar a un grupo ou algo, pero eu non lle mandei ao colectivo, lle mandei a esa persoa precisamente porque quería aclarar con ela de cara ao ano que ven unha serie de cuestións, nada máis, non houbo ningún ánimo de nada e moito menos de no tono no que vostedes o insinuaron. Era simplemente aclarar eso, gracias. E a maiores, eu, se me permites, Mónica, engado tamén que realmente se manda esa factura porque cando se tuvo a primeira reunión para valorar a instalación desas carpas, o ano pasado se colocou a mitad desa carpa e lle dixemos que era bastante dificultoso para o Concello asumir a duplicidade da carpa e, polo tanto, para que viran que realmente é un coste excesivo realmente colocar unha carpa con moitos días previos para a súa decoración, para o Concello pois se lle remiteu a cantidade que non viran que era un capricho do goberno de que non se quería instalar nun primeiro momento. Vale, despois, en relación ás obras, descoñezo que houbera un problema na Rúa Progreso con esas grúas de grandes dimensións, tomamos nota. Nos habitualmente, cando facemos calquer tipo de obra dentro do Concello, os operarios teñen xa unhas vallas retráctiles con cartel de desculpa de que estamos traballando e demais para que se podan circular a xente con maior tranquilidade. Antes de onte colocamos unha marquesiña diante da Galiña Azul e veu a Policía Local acompañándonos para poder facer un bo recorrido do tráfico. Por lo tanto, sí que é certo que esta empresa de aquí pideu ocupación de vía pública para poder desenvolver o seu traballo, pero hubo dificultades co tráfico e cas persoas que están por ali usuarias, pois agradezo que non lo digas para darlle unha chamada de atención. En relación aos contenedores nas playas, na playa de Cira en concreto, nos temos por principio non colocar contenedores nas zonas de espacios naturais, por unha razón lóxica. Nos creemos que un espacio natural que nos vai a visitar ten que cuidarse de cabeza. É dicir, o que pedimos é que vayan a visitar a playa de Cira, que vayan a visitar as Pedrosas, que vayan a visitar a Fervenza de Pazos e que marchen co seu propio lixo. Por qué? Porque, ainda que nos queramos facer unha recollida, se non a facemos a diario en esos espacios, calquera chavalada, ou calquera familia ou calquera persona que vai a facer ali unha merenda, de repente vai a coller todo, tiralo nun contenedor que mellor non recollemos dentro de 4 ou 5 días e, polo tanto, pode provocar un problema de salubridade e de imagen importante. Por eso non temos colocados contenedores nos espacios naturales. Pero unha decisión que adoptou este goberno. Acepto os roubos, o recollo do paso peatóns diante do Maril e as rúas da Plaza de Outeiro. Eu creo que o roubo do diante de Maril
non estou segura mesmo, pero que xa fixerades nun pleno anterior, e pedimos información a Silla de Luz, a Ferrovial, para que me dira allí o lusómetro. Non estou segura da resposta, prefiro comentárvolo despois para telo con claridade. Os dispensadores de xelo hidroalcohólico, evidentemente, tiñan que estar retirados. Se queda algún, daremos orden inmediata de que o retiren. Pensei que están aí. Sobre as accións de cacas dos cans, puxemos en marcha algo máis que unhas pegatinas, que era o tema dos discos de pedir, por favor, a xente que recollera os seus excrementos. Nos atopábamos cos discos envoltos nas cacas dos cans, é dicir, o incivismo da xente. Cando alguén é incívico, é incívico sempre. Por lo tanto, nos que facemos? Evidentemente, o noso servicio de limpeza de barrenderos pasa todos os días por todas as rúas, pasa a máquina por todas as aceras. De feito, sabedes que lle temos cambiado o horario precisamente para garantir os recorridos en todas as zonas. E o que nos queda é sancionar, que estou segura que se a policía local ve a unha persona cometendo un acto no cívico como este, que lle aplicará a sanción correspondente, que é bastante elevada. E sobre a situación do valado de Alfonso Trabazo, temos boas novas. As propiedades foron vendidas a unha empresa promotora, xa teñen solicitada, viñeron por aquí a ter unha reunión con nos, van a iniciar os traballos de recuperación dese inmoble, adaptándonos a nova norma que sacou a Xunta de Galicia, cosa que celebro, de que van a permitir que aqueles edificios parados se podan recuperar tendo en conta as condicións urbanísticas do momento da licencia cando foi concedida. Me expliquei ben, non? É dicir, ese edificio poderase rehabilitar, a día de hoxe non se podería rehabilitar porque non dá cumprimento ao pexón actual, pero como foi solicitada en aquel momento, sí, sempre cando dediquen unha parte importante das mesmas a vivendas sociais. Por tanto, estamos xa con ese tema encima da mesa. É un tema que nos preocupa moito. Celebramos que a Sareb empece a reparar xa o que está adiante, na salida de Carao Castro. Celebramos que se este reparando tamén esta aquí na Rúa Progreso. Hai tamén unha petición de cambio de titular da licencia dunha obra en A Bandeira. Estamos tamén traballando para finalizar o edificio que está detrás da iglesia, que aí temos que voltar a levar a patrimonio, porque ainda que o edificio cumple ca normativa actual do pexón, a propiedade di que prefire estar máis segura se remitimos de novo todo a patrimonio. Por lo tanto, estamos dando cumplimento a aquela petición que fixemos tamén en este pleno por unanimidade, de que esos edificios estiveran todos en boas condicións, que creo que este Concello se merece ter un urbanismo moito máis digno. Evidentemente, quedan outros todavía que, estando en manos privadas, estamos falando con eles para poder darlle unha solución, pero non están tan avanzados como estes que vos estou comentando. Pois, se non hai máis preguntas, levante. Sí. O cartilo de publicidade de Ence que está leva ali non sei canto tempo, unha residencia, ten permiso, pode estar ali, o que está claro, con Manolo, normal. Non sei, pero miro e contesto. Vale, perfecto, gracias. Levanta esa sesión.